Vai a cabo, pero que taza máis molona. De onde sacaches? De Mans do Mar, empresa especializada en merchandising deportivo e personalización textil que fabricará a túa idea. Tamén lle encarguei uns chaveiros, uns banderíns e un par de bufandas de equipos que me molan bastante. Mans do Mar, merchandising deportivo. Mans do Mar, como mola xa che digo. Somos Dani Cabo E Bieito Baliño. e isto é... Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estades? Hola, Dani Cabo, que tal? Que tal, Bieito Baliño? Moi ben, encantados. Encantado, igual que a ti, porque hoxe temos un invitado de auténtico luxo, que lle seguimos a pista desde facía moito tempo para que viñera. Moito tempo, toda a nosa vida, casi. Prácticamente. Está con nós Óscar Gil Sanz. Que tal, Óscar? Moi bo día, que tal? Moitas gracias por vir. Gracias a vos pola invitación. Camiño longo dende Betanzos, Óscar. Bueno, ahora pola autopista estas carreteras de hoxendía se fan ben. Hai que pagar, pero fanse ben. Hai que pagar, pero bueno, paga non vale furar. Bueno, non pasa nada. Falamos despois. Falamos despois. Bueno, non sempre empezamos polos inicios, Óscar. Queremos preguntarche un pouco, porque sabemos que ti tamén tes carreira futbolística. Como foron os teus inicios co balón? Cando eras pequeno, recordas como foi eso? Como era? Sí, perfectamente, non? Porque bueno, como supoño que a maioría dos rapaces que pois que lles empeza a gustar isto do fútbol, pois empeza xogando bueno, como un xogo, non? Co balón, cos amigos, si é certo que rapidamente ves que a ti che gusta máis e que pasas máis tempo xogando fútbol que a outras cousas, que até a mellor eses momentos co balón a outros momentos como outro tipo de actividade ou de xogo. Bueno, e pouco a pouco, sin darte conta, vas entrando a xogar no colexio, depois vas entrando ao fútbol sala, a fútbol no Betanzos, bueno, creo que aí no Betanzos sí que me fixo un pouco de clic o fútbol, non? Xa fútbol campo, non? Sí, bueno, nos anos Fútbol sala igual non había moito, non? Nos anos 80 en Betanzos tiñamos unha liga interna de fútbol sala entre a mellor éramos 12 ou 14 equipos de rapaces da miña edad que xogábamos primeiro nas pistas que podíamos no instituto, na pista do colexio, ou despois xa cando se inaugurou o pabellón, que creo que foi no 86 máis ou menos, a partir de aí tamén tiñamos a disposición o pabellón e tiñamos unha liga bonita na que nos tiñamos un equipo que era o que organizaba a liga, que tiñamos unha persona que un pouco nos marcou a todos naquela época, que nos organizaba a liga, organizaba o equipo, bueno, que temos todos un cariño importante, que rapaz de Betanzos, Luís, e que nese momento pois para nós foi todo, non? Porque pasábamos o domingo ou o sábado xogando a fútbol sala, despois no Betanzos tamén no partido de fútbol en Alevíns, que bueno, antes empezaba non había fútbol antes de Alevíns con 12 anos máis ou menos. E depois, bueno, eses 2 anos de Alevín, 2 anos de infantil e os 3 anos de xuvenil no Betanzos, tampouco había cadetes naquela época. E todo moi xogando con amigos, xogando cos que despois se convertiron nos meus amigos para sempre, e gardo moi bo recordo de toda esa época, sobre todo porque se afianzan nun mesmo unha serie de un pouco de valores e de cara ao fútbol, xa non vou máis alá, pero sí cara ao fútbol, bueno, de traballo, de traballar en equipo, de, bueno, moitas cousas que che van enganchando a ese que cada ano é un proxecto novo, sexa na categoría que sexa na idade que sexa ou na exixencia que sexa. Bueno, eso vai enganchando pouco a pouco bueno, hasta chegar a xuvenil, e despois de xuvenil, nese momento en que, bueno, o fútbol che pode cambiar ou non, porque depende o proxecto que veña despois, ou sobre todo a seriedade ca que poidas adestrar despois, o primeiro equipo, bueno, Betanzos me ofreceu subir ao primeiro equipo, foi no ano 91, eu debutara sendo xuvenil, un partido en Sada contra o Sada que ganamos 0-2. Bueno, ao ano seguinte pasou o primeiro equipo do Betanzos nun proxecto no que querían traballar con moita xente da casa. Certo que en terceira sale mal e descendemos, eso como moitas cousas na vida, cando unha cousa
pode ser negativa, para min foi positivo, porque ese baixo nivel do equipo, sobre todo con moitos problemas extradeportivos a nivel económico e demais, fai que os chavales xoguemos. Cando o ano seguinte en preferente pois cambia totalmente pois un pouco a dirección do club, cambia o presidente, se fai un proxecto para ascender, ascendemos xa ese ano. Bueno, pois eu xa era un xogador do primeiro equipo, xa, bueno, pois en esa preferente con 20 anos pois metí 24 goles. Eras dianteiro, Óscar. Bueno, eu era un extremo que non era rápido, un dianteiro que non era moi goleador, é un media punta que non era excesivamente de calidad. Quero dicir, era un pouco de todo e un pouco de nada. 24 goliños. Nese equipo metí 24 golos porque sí é certo que bueno, pues, nese momento a ilusión e o traballo e o entrenar, pois evidentemente estás moi ben físicamente en un equipo que xogaba moi ben, que era moi superior ao resto, pois ao final pois fun capaz de facer eses goles, pero sobre todo creo que era máis produto da superioridade que tiña o equipo sobre os rivais, que un pouco da miña habilidade para facer goles, que sempre tuve un certo gol, pero non era un goleador, non? A quen te parecería xogando? Porque, por exemplo, aquí o teu pupilo Simón dixo que era como Canuté. Sí, xa non serías Luis Fabiano. No, que va. Eu era un xogador, non era un dianteiro, eu era un como, bueno, un media punta, un xogador que identificaba moi ben os espacios entre líneas, que a súa capacidade era todo o que non dependía moito nin da calidad nin do físico, sino a observación, non? Eu identificaba moi ben os espacios, xogaba moi ben entre líneas. Bueno, a partir de aí, pois creo que a miña orientación a nivel táctico, pois creo que me foi levando, bueno, pois irme buscando a vida, cando pois xogar de extremo, xogar de media punta, xogar de medio centro, incluso de lateral, pois xoguei menos de central, xoguei de todas as posicións. De central, evidente que a miña altura non me daba para xogar de central, polivalente, pero xogador listo. Pero xoguei de todo, e si diría que máis un xogador listo que un xogador de condicións, creo, non? Bueno, fixen carreira no meu equipo da vida, no Betanzos, xoguei 13 ou 14 anos, máis de casi 500 partidos oficiais no primeiro equipo. O que máis da historia, Óscar, pues, deme andar aí. Non hai eses datos seguramente, pero bueno, dúas fases de ascenso, creo que os mellores momentos na historia do club, con dúas fases de ascenso a segunda B, sendo capitán nas dúas. Bueno, creo que teño moito orgullo, moita satisfacción pola miña carreira deportiva, porque creo que as miñas condicións non me daban para máis, que, bueno, caro me costou pois esa trayectoria, non? Bueno, no medio, despois, ademais de estar toda a vida no meu equipo, estuve unha experiencia con 23 anos, bueno, un día unha chamada de outro lado da península, Bullense, de Murcia, ou Bullense, un equipo que va a ascender de preferente a terceira, bueno, a través dun contacto que tiña, que lle gustaba a miña maneira de xogar, pois me ofreceu, bueno, pois eso, cruzar a península para ir xogar no ano 96 a Bullas. Que chama atención tamén, porque claro, non é hoxe en día, que no ano 96-97 que desde ali se fixaron un xogador de Betanzos. Xa digo, tiña un contacto en Betanzos, o presidente do equipo tiña un contacto, un amigo en Betanzos que, bueno, pues que lle falou de min e máis de outro compañeiro meu, outro compañeiro non quixo ir. É que en Murcia, Óscar. Sí, hai xente que me pregunta que se che perdía en Murcia. E que digo que a decisión a tomei un día que estaba haciendo, non sei que pasará, se vou ou non vou, pero só hai unha maneira de sabelo, que é indo. E daquela, pois, bueno, ali me marchei. E a túa filosofía de vida esa, é interesante. Bueno, non sei se é unha filosofía de vida, pero nese momento si creía que se non facía nese momento non iba a facer en ningún outro, non? Daquela, pois, tomei esa decisión. Creo que a nivel deportivo non me foi especialmente ben, porque o equipo, bueno, rapidamente tuvo problemas económicos tamén, bueno, os que estábamos de fora vivindo ali, pois tuvemos que buscar outras alternativas, que no meu caso foi volver para Betanzos, bueno, por moitos motivos. Primeiro porque, bueno, pois era o meu equipo, pero tamén porque estaba facendo económicas, seguía matriculado na Facultade de Económicas da Coruña. Tamén, bueno, pois, pero a nivel personal me foi unha experiencia que non me arrepinto, nunca me arrepentín na miña vida. Foi a única vez que estiveches así fora de Galicia como tal, non? Sí, creo que fixen, aparte de moitas amistades, pois vivín outra
bueno, pois outras situacións no fútbol, estar fora da casa, estar solo, bueno, pois ali tamén, bueno, a miña inquietude cos banquillos ali, bueno, pois xunto con outro, non empezou, xa levaba aquí entrando anos, e daquela ali pois me ofreceron se alguén quería adestrar, e dixo, pois por suposto, empecé a adestrar o equipo de benxamís ali, con eran unhas patronato de deportes. Bueno, creo que foi unha experiencia para min moi enriquecedora, da que, bueno, volvín ali varias veces, estuve ali con amigos, bueno, creo que foi para min unha experiencia vital moi boa, aínda que a nivel deportivo pois simplemente fose, bueno, pois unha experiencia máis, non? Pero bueno, e despois sí que no último ano, xa no 2004, con 31 anos, pois bueno, pois o nivel supoño que xa empezaría a decaer un pouco, daquela para a terceira o adestrador que estaba nese momento non me vía, bueno, pois non me suele gustar estar donde non queren que este. Daquela, aínda que, bueno, pois pola miña traxectoria tiña posibilidades de quedar, pois dixen, mira, a outro sitio, daquela fun asada, non busquei moi lonxe, bueno, xoguei ali unha temporada. É certo que preferente. Sí, preferente. É certo que para un xogador de 31 anos que iba para 32, que o seu físico nunca foi pois especialmente bon para o fútbol, estar nunha categoría menos, con un día menos de adestramento, creo que acelerou un pouco a retirada, e aínda que ao final da tempada tuve algunha opción, pesou máis o querer iniciar a miña carreira nos banquillos que o querer seguir un ano máis, pois en calquer equipo. Tiña a posibilidade de seguir no Sada, que me ofreceron a continuidade, pero creía que con 32 anos pois quería empezar a adestrar, sabía que os banquillos me gustaban, porque paralelamente eu empecé a adestrar no Betanzos con 14 anos, a rapaces de... Ti con 14? Eu con 14 anos adestrando rapaces de 12, casi eran os meus amigos. Que... Sí, bueno, pois... Iso é super forte, non? O sea, que foi xa casi, o sea, veu da man o de ser entrenador co de xogar ao fútbol, prácticamente, non? Sí, eu sempre tuve en esa iniciativa, e máis, isto que vos contaba de fútbol sala, de que, bueno, que casi cada barrio, cada pandilla de amigos facía o seu equipo para facer... Pois eu fixen un de rapaces máis pequenos para poder xogar con 8 ou 9 rapaces de onde vivo eu, porque bueno, organizáchelo ti logo, buscaches ti os rapaces. Sí, porque eu son de Betanzos, pero vivo sempre vivín en Infesta, no norte, bueno, pois unha aldea ao lado de Betanzos, e os rapaces de aí, pois eu os entrenaba xa con 12 anos ou 11 os entrenaba. Na rúa. Ao final, sí, na rúa. E ao final decidimos, bueno, pois vamos a facer o equipo para ver se xogamos e tal. Pois con 14 anos, bueno, pois nestos equipos como é o Betanzos, como sigue sendo, son equipos que sempre necesitan mans, non? Daquela calquera que teña un pouco esa inquietude de poder adestrar, pois seguramente ha de ter espacio para facelo. E daquela eu naquel momento, pois, xunto con algún amigo máis, pois empezamos con 14 anos, pois a adestrar pois aos rapaces de 12, que eran os alevíns nese momento, e bueno, pois desde aí creo que casi ininterrumpidamente, non sei se algún ano pararía, por estudios ou algo, pero creo que casi ininterrumpidamente, hasta que me marchei para Bullas, para Murcia e para aí, pero cando volvín en enero, empezaba a Liga de Benxamís, daquela xa me dixeron, oye, pois hai xa cheguei en enero xa estaba adestrando os Benxamís, non? Bueno, tuve unha continuidade importante, cheguei a levar bueno, pois a base, coorganizar ou montar a escola de fútbol, que era dirigir a base no ano 2002. Empezamos cun proxecto donde se empezaba pois a cobrar cuotas, se empezaba a pagar os adestradores que antes non cobrábamos, bueno, pois eu era un pouco director de canteira, o director desde o 2002 hasta o 2005, desde o 2001 hasta o 2005, que foi cando me retirei. Moi noviño, Óscar. Sí, con 32 anos. Tampouco antes, fai 20 anos, eran os 32 anos que no, claro, pero bueno, pero eu sí que, bueno, eu levaba xa anos, eu depois de estar por exemplo, en Murcia, organizar un intercambio deportivo, futbolístico, levando rapaces de aquí a lá, bueno, sempre tuve esa inquietude de organizar cousas, sempre tuve a inquietude
dirixir equipos, non? Daquela cando con 32 anos no 2005 me vin que non seguía no fútbol, pois pois rapidamente collín o equipo de xuvenis do Betanzos. Entrei 2 anos ao xuvenil, no ano 2007, no verano, pois tuve unha chamada, creo que dun adestrador que foi referencia para moitos dos que adestramos en terceira división, que xa faleceu hai tempo, que é José Luis Vara. José Luis Vara me coñecía de enfrentarse a min, el como adestrador, eu como xogador. Me dixo que el iba a deixar o Laracha, que iba a fichar no Cerceda, que o Laracha buscaba un adestrador, e que lle preguntaron a él, que el faloulle de min se eu estaría disposto a adestrar o Laracha, que acababa de descender de terceira división a Ainda non había convenio co Deportivo. Non tiña que ver. Bueno, pois tuve unha entrevista co presidente, que era Canito, que depois seguía sendo o presidente cando hubo convenio co Deportivo. Pois me lancei ao fútbol senior, sabendo que era o que eu quería, non? Adestrar rendimento, non? Bueno, creo que a experiencia non foi boa, non foi boa a nivel deportivo. Sempre din que hai que cesalo. Bueno, a mí cesárome na xornada 11. Non botaches moito, Óscar? No. Exigentes, non dá. Sí. Teño que decir que o entrenador que chegou ganou 5 partidos seguidos. Hostia. Co cual deixabache en mal lugar. Co cual quero decir que realmente, igual estuvo acertado ese cese, non? Decir, pero sirve para aprender, para ver que non todo o que faz, que normalmente cando un empeza en calquer tipo de disciplina pensa que o que sabe o que a verdade absoluta, e te das conta de que non? De que hai que darlle moitas voltas ás ideas, moitas voltas ás cousas, e aí, creo que me serviu de moito. Despois, a partir de aí, creo que durante todo ese ano vin moito fútbol, para despois no verano pois me ofreceron o Betanzos, que tamén acababa de descender de preferente ano 2008, non? No ano 2008. E aí iniciamos un retorno, un proxecto de retorno a terceira, con 2 anos facendo bons equipos, pero con, pois que o primeiro ano o Villalbés e o Bergantiños foron mellores que nós, ascenderon eles e nós non. Vaya preferente, O segundo ano Joder. O segundo ano o Mesón do Vento, en paz descanse, ou non? Sí, ese foi un equipo que tuvera aí uns anos. Sí, pois ese ano que fixeron un equipo con xogadores importantes na categoría, e ascendeu. Nese momento ainda só ascendía o primeiro, o segundo promocionaba. Despois do segundo ano nos plantexamos, non había que facer un menor desembolso a nivel económico no club, daquela, nos dimos outro ano máis, xa nos ascendimos con menos exigencia quizás, e aí ascendimos, aparecimos outra vez en terceira, non? Como foi esa celebración? Porque ascender na casa, Óscar, foi a única vez que, claro, na casa co Betanzos, único ascenso, esa celebración estivo ben. Como recordas aquí? Moi ben, mira, recordo primeiro que máis que unha ledicia, unha felicidade absoluta, foi unha liberación, porque levábamos 3 anos poñendo pedra a pedra, digamos, ese proxecto de ascenso, non? Era algo que creíamos que se nos había escapado porque tuéramos rivales ou rivais importantes, e queríamos chegar a esa categoría, non? Para min a terceira división como xogador foi unha categoría na que xoguei moitísimos partidos, na que me gustou sempre moito, disfrutei moito dela e quería chegar como adestrador. Pois cheguei nese momento, e para mí foi unha liberación, a verdad, máis que unha ledicia, non? Recordo que ascendimos na casa o día que era a festa do viño, que se celebra en Betanzos, bo día para ascender, a verdad. Que peligro. En maio, e aparte se celebra ao lado do campo, ali entre o pabellón e o campo do Carregal. Era perfecto. E os xogadores xa foron para ali, xa. En cambio eu aguantei ali no campo ca familia, comedido, Sí, porque xa digo, para min era máis unha liberación,
un respirar, un decir... Al final, moita máis responsabilidade como entrenador que como xogador, claro. Sí, moitísima máis, porque como adestrador todas as preguntas e todas as respostas se tens que dar ti, é dicir, cando o equipo está ben, diste igual hai que baixar un pouco, hai que apretar un pouco máis, porque isto nos pode non pode ser que a mellor daqui desta victoria de hoxe empecemos a perder a do domingo, e daquela xa estás intentando apretar. Se a cousa vai mal, xa, bueno, pois todas as miradas, toda a presión, todo xa son cara ao adestrador, porque hai que cambiar algo, non? Bueno, sempre hai unha responsabilidade, e na casa sempre máis, non? Cando un está na casa sempre bueno, pois non desconectas nunca, sempre estás 100% no día a día, porque todo o mundo pois evidentemente está centrado, claro, bueno, pois nese obxectivo, non? Un obxectivo que sexa, non? E bueno, pois conseguimos ascender e preparar o ano de terceira, non? E depois volver a terceira, para min é unha terceira na que estaba o Pontevedra, o Ourense, o Racing de Ferrol. Que era moi, claro, moito nivel. Era unha eu recordo unhas declaracións que fixen antes de empezar a Liga, donde dixen hai que ser mentalmente moi fortes nesta categoría, porque vai haber semanas nas que, dependendo do rivais que che toquen, igual non seas capaz de sumar, nin siquiera de ter opcións de sumar, non? Porque bueno, pues para os equipos de terceira, ahora porque o Pontevedra, o Racing de Ferrol, o Ourense están todos en segunda ref ou en primeira ref, pero en terceira división ter que ir a Malata, ter que ir a Pasarón, por unha parte complicado para sumar, por outra parte a verdad que era un aliciente importante, motivador, porque, claro, moi motivador, porque son estadios bueno, pois que son escenarios moi bons, moi grandes para os xogadores de terceira división, que hai xogadores con calidade, con moito nivel, claro, pois xogar neses escenarios, pois evidentemente bueno, pois son moi motivadores, non? Bueno, pois unha categoría exixente, aí, bueno, pois tuve unha pequena decepción, porque tuve que deixar o equipo por que pasou aí, Óscar? Bueno, pois pasou que unha vez que empezamos na pretempada, pois bueno, hubo un cambio na presidencia, entrou un presidente que, bueno, pois que teóricamente viña con aires novos. A pretempada empezaba xa, non? No, antes de empezar me entrou un presidente que xa estaba na xunta directiva a temporada anterior, entrou un pouco con ideas novas, con aires novos, cunha maneira un pouco de xestionar, bueno, pois baixo o meu punto de vista, pois excedéndose nas... Entraba no vestiario? Non entraba no vestiario, pero mandaba recados continuamente, non? Quería, bueno, pois intervir demais. Non só intervir, sino tomar decisións que mellor tienes que tomar ti. Bueno, sobre todo facelo partícipe, eu tiña que darlle a convocatoria a el previamente ou a alineación, que eu evidentemente non o facía. Rebelde. Bueno, sí, é dicir, bueno, máis que rebelde, eu creía que os xogadores son os primeiros que se teñen que enterar da alineación, a convocatoria xa estaba colocada ali. Bueno, certas cousas que no fútbol son normales, pero que, bueno, esta persona non viña do fútbol, ao final, como era o que traía, sobre todo esa sabia nova, como digo, era a posibilidade de conseguir a nivel económico a un pouco, senteime con el un día e dixen que no fútbol o máis importante son os presidentes, porque son os que xuntan os cartos para que os demais todos podamos, entrenadores, hai moitos máis que presidentes dispostos a levar un club e tal, aquela que non tiña ninguna duda que eu non iba a tensar en unha corda, que no momento que vira que non, que me marcharía. Efectivamente, chegou un día dimisión. Dimitín, marchei. Isto non ser complicado, porque ao final é un equipo, o sea, no que levabas toda a vida, claro. Desde de xogador, como adestrador, tuvo que ser un... Sí, foi un momento moi difícil para min. Non o máis difícil da miña carreira como entrenador, non foi, porque foi outro máis difícil, pero ese foi un momento moi complicado que me costou algunha bagua, porque despois de 3 anos bueno, pois unha vez que chegábamos a terceira me parecía, pero bueno, aí tamén aprendes a que as situacións idílicas non existen, non? Que aparentemente todo parecía que iba a ser maravilloso e moitas veces na casa é onde se levan
Os mellores paus, o mellor, porque estás máis identificado que os paus. Os paus sempre se levan donde máis esperas. Se non esperas nada, non levas pau. Se donde máis esperas é donde máis pau se leva, non? E daquela, na casa onde che parece que tes certa ascendencia. Bueno, por segunda vez tuve que marchar do equipo da miña vida. Primeiro como xogador e despois como adestrador. 2011. 2011, aí. En plena tempada. Foi na mitad da tempada en terceira. Foi no mes de noviembre, no mes de outubro. Bueno, acabamos de perder na casa co Estradense. Acabamos de perder na casa co Estradense. 1-2. Estábamos fora de descenso, que era o obxectivo, salvarnos, non estábamos metidos en descenso, e íbamos a Ferrol a xogar contra o Racing na Malata. E daquela, bueno, pois creía que era o momento oportuno. Teño unha anécdota que di miña muller que me salvou o matrimonio esa dimisión, porque a miña filla naceu o domingo seguinte. Estarías na Malata, casi naceu antes, creo que a mediodía, seguro a mediodía, e pola tarde iba a perder na Malata. Daquela, se estivera como adestrador, igual forzaba a situación para ir a Malata e iso me hubiera costado o matrimonio. Matado. Sí, porque aparte ibas, estado aí abaixo, tiñades que... Claro, pero bueno, daquela nese momento, pois, deixo, depois de que nos costará moito ascender, e penso que, dixo, non sei se volvería a adestrar en terceira, porque, claro, o ese objetivo, e ao final, pois, bueno, costoume 2 anos e medio sin adestrar, foi o maior tempo que estuve sin adestrar, vendo moito fútbol, cando xa un xa quería adestrar, e xa tuve algunha oferta, pero non era o que eu quería, un día me sona o teléfono, me chama Paco Ruiz, o que eu non conocía absolutamente de nada, nin el a min. Me chama, vou falar con el, verá que moi bo feeling. Isto 3 anos despois, non? Sí, 2014, sí, en junio de 2014. Moi bo feeling, pero eu sabía que había outras opcións. Pasan 10 días, e digo a miña muller, daqui en Villalba xa non me chaman. Resulta que sí, me chama un día Paco e me di que vaya por Villalba, que que lle gustou que falamos, e que que quería que se o adestrador, a ver se chegamos a un acordo. Efectivamente, chegamos a un acordo. 4 anos, non? 4 anos moi exixentes, 4 anos de moito traballo, 4 anos sobre todo onde coñecín moita xente moi especial para min. Un deles Paco Ruiz, Simón, moita xente que traballando na base, vin unha xente moi involucrada no club. Cando falas de todos os equipos que pasaches, parece que falas con cariño de todos. O sea, como que identificaste moito, non? Cando chegas a un... Sí, é que non pasei por moitos, é dicir, claro, é que botaches bastantes anos en... Non pasei por moitos, de tanto sea a miña casa, e Villalba, pois, a segunda casa. Estiveches ali vivindo, en Villalba? No, eu iba todos os días, pero que nos pasaron moitas cousas que fortaleceron moito ese vínculo ca xente que estábamos metidos nese proxecto, non? Eres medio chairego, podeste decir. Hombre, non quero ser tan osado, pero sí creo que me sentín como na casa, pero porque a xente me fixo sentir así, non? Sentín o cariño da xente, sentín... teño unha imaxe que nunca me olvidarei, que foi cando no 4º ano nos metimos no playoff, máis alá das celebracións, máis alá de que foi un éxito importante naquel momento, cando eliminamos o Pulpileño, estábamos en Pulpí, xogábamos creo que partido a 7 da tarde, máis prórroga, máis penaltis, celebramos ali depois dos penaltis, toda a xente, creo que había mellor 100 personas ou 80 personas de Vilalba, celebramos ali todos no campo, e chegou un momento no que xa nadie celebraba nada, pero nadie se movía, nadie salía do campo. Os xogadores, en vez de ir para o vestuario, sentábanse no banquillo. Eu estaba ca familia, estaba con Simón, e ca muller de Simón,
Dicía, non vos dades conta do que pasa. No, que pasa? Digo, Están disfrutando o momento. nadie se quere marchar, nadie quere deixar pasar este momento, todo o mundo quere disfrutar deste momento. Sería mellor as 10 da noite, tiñamos toda a noite, toda a mañán de volta para vir para aquí, pero Pulpia Murcia. Sí. Mira ti, onde acabaches, Sí. Ali en Murcia. Sí, Murcia, vos recordes. Sí, sí, aínda teño outro de Murcia, pero posterior. Contalo despois. Posterior, sí. Pero sí que ese momento, ese abrazo con Simón, ese abrazo co presidente, levaba moitas cousas detrás, moitas. Creo que bueno, pois que en Vilalba non son tan osado como parece que son un charigo máis, ni é un equipo que está moi dentro de moita xente dali, de moita xente, ou un equipo que se vive moito no pueblo, que se vive moito pola xente. Unha proba dela para min agora, os que están agora, sobre todo como está o filial, o Vilalbés B, non? É moi difícil nun pueblo como Villalba ter un filial, pero un filial en primeira autonómica competindo con rapaces pois de ali que pasaron polo juvenil, que mellor pasan ao primeiro equipo, pero non se quedan, pero que queren seguir competindo, defendendo esa camiseta. Moi ben, canteira moi traballada. Eso fala moito do sentimento, non? Ti cando chegas, vimos por aí que había futbolistas tamén, estaban os que están agora, como os Varela, Maque, López, pero tamén chegas e hai futbolistas que levan ali tempo, estaban os Pablo Vivero, bueno, Iván González, Porati, Hugo Criado, un vestuario con xente importante. Justino, que nos falou del Simón, e dixo que era boísimo. Sí, había un equipo que había 3 anos atrás se metera no playoff, un grupo de xogadores que levou o equipo dende preferente ata terceira. En terceira fai 2 campañas moi boas, unha que se mete no playoff e outra que sin meterse no playoff foi de líder moito tempo e foi unha campaña espectacular, con bons futbolistas, con xente que xa leva uns anos. Bueno, como todos os equipos, pues toca xestionar esa parte, non? Que a veces é necesaria e dura, non? Donde hai momentos onde hai bueno, pues futbolistas que deixan de ter a mellor protagonismo que bueno, pues, pero que forma parte un pouco pues desto, non? Destes momentos, que forma parte un pouco do noso traballo, do noso día a día, non? Sempre buscando pois o millor para o equipo, non? É certo que aí interveñen pois moitas situacións personales, moitos sentimentos, e a veces, bueno, pois algunha situación que recordes, algunha anécdota durante eses anos, obviamente houve 1000, pero unha así que recordes. No, eu sempre o que máis recordo é sempre que as decisións sempre se tomaron buscando o mellor para o club, e sempre co apoio da xente do club, non? Porque bueno, pues porque eran eu dixen falando tuve unha conversación con Pablo Ibero, primeiro, antes de empezar a adestrar, que eu creo que os adestradores non podemos chegar neste tipo neste fútbol semiprofesional, non podemos chegar a un sitio e botar a xente da súa casa, non? Que cada un tense que ir cando queira, o que sí, o que as miñas decisións no día a día e na semana a semana, pois que non podían estar comprometidas por eso, pero tuve esa conversación que Pablo perfectamente, creo que foi unha das persoas máis importantes despois de Paco e Simón. Creo que Pablo foi unha das persoas máis importantes para que a miña estancia ali fora e acabara con un éxito como acabou, con ese playoff. Ten mérito tamén porque, aparte de que viñas, o sea, xa acumulabas moitos anos como adestrador, levas toda a vida entrenando, pero levabas 2 anos e medio sin entrenar, o sea, a túa carreira era corta. Sí. O sea, ten moito mérito chegar ao Vilalbés, un club con moita xente contrastada, un vestuario con xente consolidada, chegar e ter ese éxito. É que esa é moitas veces a duda, non? Si chegas a un vestuario con un bagaxe pois que non era moi amplio, sobre todo na categoría, aínda que ao mellor, bueno, pois eu conocía moi ben a categoría por moitos motivos, e porque a seguía moito, e porque estuvera toda a vida nela, pero si levaba tempo sin adestrar, e que un pouco bagaxe na categoría, bueno, pois evidentemente pois terá confianza nun adestrador como apostaron. Claro. E te confiado en ti mismo, ti tamén, non? Porque tampouco... Sí, bueno,
aí sempre eu teño moita confianza en min, lógicamente non pode ser adestrador a hora de tomar decisións e de estar firme, convencido nas decisións sin ter esa confianza en ti. Evidentemente eso non quer decir que non surjan dudas, que sempre surgen dudas a hora de tomar unha decisión ou outra, pero neste caso bueno, creo que bueno, todo o camiño que durante esos anos fomos trazando. O primeiro ano tuvemos momentos malos, momentos donde recordo unha derrota en Ordes que nos deixaba na túa casa, que nos deixaba un pouco aí a no. Que nos deixaba aí un pouco nunha situación complicada. Despois veo o Choco que viña nunha boa dinámica, pero lle ganamos, volvimos a ter outra derrota complicada en Mugardos, xogando contra con un de menos, quedades novenos ese primeiro ano. Sí, chegamos a un partido contra o Silva na casa no que nos xogábamos bastante, perdíamos 0-2 faltando 5 minutos, empatamos a 2. Bueno, creo que aí depois fomos a xogar a Areas contra o Cultural de Areas e ganamos 0-1, e aí, bueno, pois parecía que íbamos enderezando un pouco a situación. Quedamos novenos, pero na semana na que matemáticamente nos salvamos, Paco Ruiz me chamou para ofrecerme renovar para o ano que ven. E non o dudaches ou que? Non, fomos comer a Betanzos, non o dudei porque bueno, pois que eu digo sempre a xente que me atopei ali, e que evidentemente un cando está nos sitios, bueno, pois se nos estamos aquí todos podemos sacarlle defectos, pero cando vas a outros sitios pois ves que, bueno, igual ali estábamos moi ben. Eu sempre dicen que para traballar como adestrador, como Villalba, hai poucos sitios, non? Sobre todo o Villalbés que eu me atopei, non? Cunha profesionalidade, cunha exigencia no día a día por parte dos futbolistas, deses futbolistas que levaban tantos anos e que seguían tendo esa fame, pois eso contaba Simón tamén. Sí, un ritmo de adestramento, un querer ir, un querer ser, eso daba moitos puntos ao largo do ano, non? E Óscar, na segunda tempada quedades quintos, en a terceira tamén quedades quintos ao borde deses playoffs que había. Foron temporadas moi boas. Claro, e despois xa ese último ano é como os froitos recollidos, non? Sí. Na 17-18, a cuarta tempada. Que foi unha construción, por xeito que no primeiro ano pasamos momentos complicados, e aínda así no momento que nos salvamos, Paco me ofrece a renovación, eu, bueno, pois a acepto, e na seguinte tempada tamén empezamos con dudas, pero sí que na segunda volta xa vimos un equipo diferente, xa vimos un equipo que competía moi ben contra calquer rival, xa vimos un equipo fomos construindo algo que, aínda que nesa tempada é certo que quedamos quintos, pero nunca estuvemos realmente cerca dos playoffs, sempre estábamos aí con unha distancia considerable, pero nunca estuvemos realmente cerca. Recordo un partido na penúltima xornada contra o Boiro, que despois ascende de Xosé Luis Lemos, perdemos 0-1 na casa con un partido buenísimo, pero perdíamos as opcións de meternos no playoff, pero realmente eran unhas opcións remotas, non? Fomos ao último partido a xogar a Vila García en un ambiente de club, de felicidade, non? De decir, non nos metimos, pero este equipo que vemos que o equipo compite. E o ano seguinte, na máis empezar a tempada na 16-17, sí. Nos puxemos líderes, estuvemos líderes durante moitas xornadas da primeira volta, e pois sí, é certo que nos fomos desinflando un pouco. Nos xogamos na última semana, na última jornada co Bergantiños. O Bergantiños xogaba en Negreira, e nos xogábamos na casa contra o Alondras. Nos tíamos que ganar e esperar que o Bergantiños pinchase con Negreira, non? Ao final o Bergantiños gana, se meten eles e nos no. Si aí, ese día sí que hubo unha pequena decepción. Un pouco atacazo, non? Sí, unha pequena decepción, pero acaba o partido e Ruiz me di, temos que falar esta semana, e xo, no, esta semana no. Aí xa, depois de 3 anos xa tiña certas dudas, pero cando pois pasando 10 días falou comigo, bueno, pois xa dixo, pois bueno, vamos a por outro ano. Depois sí que o a 17-18 foi a tempada do playoff, creo que bueno, pois foi todo moi ben, sobre todo porque dende a pretemporada, bueno, me gusta sempre como adestrador empezar as pretempadas desde un punto de vista progresivo en canto non só a nivel físico, sino tamén a nivel táctico.
xa non facía falta a nivel táctico. Xa, Coñecía xa o ben. equipo se coñecía, xa o equipo era un equipo que era capaz de apretar arriba, era capaz de defender el bloque baixo, era capaz de roubar e contraatacar rápido. Bueno, creo que o equipo Moi recoñecible tamén. moi recoñecible, e depois, bueno, pois creo que fixemos unha tempada moi boa con bueno, pois, un ambiente todo ano moi bo. Era un pouco unha obligación tamén meterse este ano en playoff despois de 2 anos, sobre todo a temporada. Nunca o sentín como tal porque a relación con co presidente era especial nese sentido, non? O presidente, bueno, por non contar, sempre me decía, bueno, si estamos a punto de meternos no playoff, xa collo o equipo e xa non nos metemos, non? Por todo, porque sempre por os equipos de terceira sempre se meterse no playoff e organizar un viaxe a donde toque, máis tal, sempre es, hostia, seremos capaces de facer, aquel sempre me decía, bueno, claro, si estamos para meternos, depois xa collo o equipo. Que segunda vez sería despois. E cando nos metimos, me decía, bueno, a primeira eliminatoria pase, pero si vemos que somos seis coño. Bueno, era Murcia. Sempre tuvimos esa relación sí. donde era un proxecto, donde era unha ilusión e donde nunca era unha obriga, sí. Non? Aínda que o equipo se metera unhos anos antes e que, claro, ao longo pues, te das conta de que hostia, como non nos íbamos a meter con esa fame que tiño o equipo, con ese grupo que había e con vos futbolistas, lóxicamente. Quero preguntarche por un futbolista en concreto, porque eses 4 anos ti dirixes a un Diego Villares moi novo. Queres contar un pouco esa anécdota de cando subes de xuvenil a primeira? Que contou a media así un outro día. Conta ti todo o que queiras. No, eu simplemente cando chego a Vilalba, eu sempre entendín o puesto do adestrador do primeiro equipo un pouco como un pouco a imaxe do club a nivel de bueno, pues de adestradores, lóxicamente, pero que sempre ten que ter unha mirada, unha vista a obxectivo que ten un club que ten o Vilalbes en Vilalba ou que ten o Betanzos en Betanzos, non? Que ten ao mellor 200 ou 250 rapaces na base e que sempre hai que ter un espacio para esos futbolistas daquela. Bueno, unha vez que chego a un acordo co Vilalbés, falo con Ruiz e lle pregunto por bueno, pues, quen leva a base tal, bueno, xa me falara de Simón, temos unha conversa con Simón que xa na primeira conversa bueno, pues creo que hubo moito feeling porque eu aos 5 días ou 6 desa conversa lle ofrezco ser segundo entrenador, que el non acepta porque ten amigos no club, no equipo tal, e daquela el quere seguir nese rol de coordinador da base máis entrenador xuvenís, pero lle pido que me diga que xogadores poden vir a facer a pretemporada, que ela me fai un pequeno escrito de cada un, en o caso de Diego Villares me di que ten nivel para o primeiro equipo sin ninguna duda, mellor que moitos futbolistas, que claro, eu non conocía nin a Simón, nin a Diego Villares, nin daquela eu, en principio, pues, onde vai este? Tío, vale, que flipado. Facemos a pretemporada, o sea, empezamos a pretemporada na primeira semana, bueno, tampouco é a semana onde máis se pode demostrar o nivel, porque hai poucos partidos, porque hai pouco 11 para 11, porque, bueno, vas vendo máis que nada, pois, sensacións. Chegamos ao primeiro amistoso, que era un amistoso contra un rival era en... Bueno, ali ao lado de Villalba, non recordo exactamente. Santa Vallés? No, era equipo de segunda un cospeito, algo disso. No. No. Non vai salir. Non vai salir, na parroquia de donde Paco. O caso é que xogamos o partido, un campo non estaba moi ben, estaba bastante irregular, e xoga Villares de medio centro, bueno, baixa 2 balós, fai unha parede, dá opcións, tal, hostia, eu me giro, estaba Simón no banquillo, porque o que viña comigo de segundo non puide vir ese día, me giro e digo, hostia, Simón, este chaval é moi bon, me dice, joder, mister, eu xa cho dixen, e digo, joder, xa sei que mo dixeche, pero que sei, claro, decir, a relación que, realmente, pois sí, pois tan bon que o primeiro partido xa xogou titular, marcou un gol contra Arousa, e creo que, bueno, pois ese foi un pouco ese inicio, non, da importancia de Villares nese equipo, non? O primeiro ano sendo xuvenil, pois creo que xogou o mellor 20 ou 20 e pico partidos. E ese que era moi bo, pero víase que podía ser tan bo como... Que vos ibades a topar despois. Nunca sabes, o sea, si nese momento teño que apostar que vai ser xogador de segunda división, nunca sabes, non, nese momento. Si ten unha cousa que teñen os futbolistas que van dando, que nunca deixan de medrar, que
cada ano que pase é mellor que o anterior. O sea, a versión de Villares sempre mellorada da do ano anterior, sempre, decir. E sigue pasando, sigue pasando. Por iso digo que eso pasou nese ano, pero que dende o primeiro ano senior foi titular indiscutible, o sea, os 3 anos seguintes foi titular indiscutible, é dicir, os primeiros partidos de media punta, despois xogou nesa banda izquierda que utilizaba como falso extremo, que xogaba por dentro, que aparte tiña pernas para contraatacar, para roubar, bueno, foi un xogador que se foi un xogador importante hasta que despois do terceiro ano, do cuarto ano, despois dese playoff, pois o firma Fabril por 2 anos, non? Igual que a ti, marchades os dous. Porque podes recordarnos un pouco como foi ese playoff de ascenso despois desa gran tempada, esa última cuarta tempada túa en Vilalba? Bueno, ese playoff de ascenso primeiro foi, sobre todo, ilusionante, non? Ilusionante porque non tiñamos nada que perder. Creo que non sei se nombramos algunha vez a palabra ascenso, pero non era algo porque ascender esa segunda B igual nin interesaba moito, ¿no? pero os deportistas por interesar nos da igual, a mí que me digan non interesa, a mí dame igual, porque a mí vai me interesar, a mí vai me interesar, non? E daquela nunca se falou deso de non interesa, bueno, se falaba como que vamos a disfrutar desta primeira eliminatoria en Pulpí, si preferíamos que nos tocase, eu quería que nos tocase algo cercano. Pois Porque me parecía que ese tipo de eliminatorias, ese tipo de playoff para os equipos de terceira son unha bendición, é dicir, eran unha bendición. Por qué? Porque durante eses 15 días aumentaba, digamos, o nivel de atención sobre o equipo e daqueles xogadores, o sea, o club en sí, pois vivía eses 15 días como un club, bueno, pois de outra categoría, non? E daquela organizamos un viaxe ca tua xente, daquela, claro, si nos tocase, pois, non sei, Salamanca ou Asturias ou tal, pois habría moita xente de Vilalba ali. Claro, e vivir esa xornada, pois bueno, xa valía a pena o solo meterse, non? Ao final nos toca en Pulpí a primeira eliminatoria, bueno, partidos para non volver a ver ningún dos dous, partidos moi cerrados con dous equipos que querían os dous contraatacar e non típico partido de fasas pero así durante pois 180 máis os 30 minutos durante 210 minutos foi así o partido. Cuidado, con moi poucas ocasións e chegamos aos penaltis, aparte unha curiosidade, os penaltis había pois a megafonía do campo, eu estaba continuamente o árbitro, o Linier, pero a megafonía do árbitro, a megafonía do campo pois fixo de speaker para os penaltis. E claro, era o speaker do Pulpileño, co cual celebraba os goles do Pulpileño. Decía, gol tamén, gol del Villalbés. E cando marcaba o Pulpileño, gol. Entonces, que decir, hostia, pero isto... Bueno, que isto? Sí, ao final, pois, precisamente Villares é o que marca o gol que nos clasifica por primeira vez na historia, porque si da outra vez habían metido tamén no playoff, pero non habían pasado, daquela, bueno, pois xa un pouco tiñamos esa sensación de estar un pouco entrando na historia do club. Esperar un sorteo que nos toca o Levante B, o equipazo aparte, Dani Cárdenas, se la ten Manzanara, que estivo quen era o mellor dese equipo? O porteiro estivo en fútbol profesional tamén, Dani Cárdenas, así con pinta de mujeres e hombres e viceversa. Tuvo algún ano bo. Sí. Era, a ver, creo que había un equipo moi completo, moi bo. Tiña un lateral dereito estadounidense que depois xogou no Tenerife, que non xogou no partido de ida porque estaba convocado ca súa selección, non me acordo o nome, Moore, efectivamente. Bueno, que decía un equipo moi completo. Cando vimos os partidos do equipo para preparar o partido, pois nos parecía un equipo difícil, pero fixemos na primeira media hora do partido de ida foi espectacular, nos puxemos un 0, pois é certo que fixemos un penalti e nos empataron e fomos con un a Ciudad Deportiva do Levante, non? Nese partido, bueno, pois evidentemente pensábamos aquí na súa casa, Campo Grande, Ciudad Deportiva, vamos a sufrir moito, pois vamos preparados para sufrir, preparamos o equipo para sufrir. Olle dixemos, tranquilos, non nos clasifica, pero nos vai dar opcións. Si mantemos ese 0-0 na volta, vamos ter opcións. O noso momento vai chegar nos últimos 15 minutos porque eles van se poñer nerviosos. Efectivamente, eles empezaron a poñerse nerviosos cando viron que cando faltaban 15 minutos un córner, unha situación, pois podía, eles tiñan obriga de ascender. Nos xa vimos que tanto o seu entrenador Kaiku como Laizola, que era o adestrador, xa estaban empezando a poñerse nerviosos, estábamos Kaiku e Laizola. Este é o noso momento, pero no noso momento nos meteron xusto un 0
E bueno, e aí acabou ese soño, pero con moita satisfacción, moi cansados, sobre todo a nivel mental. 4 tempadas. 4 tempadas, tomar a decisión costoume. É certo que despois seguín adestrando, pero nese momento, no momento no que tomei a decisión, me falei con Ruiz, porque Ruiz e máis eu pois, non nos podíamos ocultar nada, porque tínhamos unha relación moi estreita. Eu dixen, mira, estou cansado, non quero dicir que non vai a adestrar, porque os adestradores adestramos cando temos opción, a veces, pero sí que necesito, non creo que sea capaz de sacarlle rendimento, de empezar de cero outra vez con este mismo grupo, con este mismo equipo, daquela prefiero deixalo aquí, creo que sí. El entendeu, no, daquela, aos 10 días de estar na casa, chamoume o Deportivo, para o proxecto do Laracha. Sí. Bueno, era un proxecto que me un pouco quería, o feito de traballar ao lado dentro da estrutura dun club profesional, pois me podía axudar, e ademais estaba na terceira división, co cual axudou ao posterior. Sí, aquele momento era con vista xa a entrar, claro, despois na disciplina do Depor non sabías. A ver, nunca o pensas, porque cando te ofrecen adestrar o Larache, porque creen que vas para adestrar o Laracha, non podes ter máis medios, pero sí creo que era un contexto no que aproveitando a infraestructura dun club profesional e a categoría do Laracha, que podía ser enriquecedora, e que podía daquela, ainda que realmente internamente estaba un pouco cansado, levaba 4 anos seguidos con moita exixencia, non podías decir que non. Co meu traballo, que o meu traballo sempre foi moi exixente para min, con moitas horas dedicadas, co cual, durante moito tempo salía da casa ás 6:30 da mañán e chegaba ás 11:30, 12 da noite, durante esos 4 anos, aquela, as oportunidades, vamos a ver que pasa, non? Claro. Foi unha temporada boa e mala porque ao final descendimos. É certo que o Fabril descendeu con moitas xornadas de antelación, e eso nos arrastraba, e eso era a crónica dunha morte anunciada casi desde enero. Claro. Pero sí é certo que nós fixemos unha primeira volta moi boa, e que a segunda foi mala, e descendimos deportivamente. Pero acabamos a primeira volta, creo que con unha boa clasificación, non sei se sétimos ou cun equipo moi novo, con algúns reforzos de xente, un proxecto que para o Depor creo que era moi interesante. Moi interesante. O sea, vimos xogadores. Sí, tive esos xogadores que había, Iago Parga, Iago Novo, Santi Canedo estaba por aí, Alberto Sánchez. Santi Canedo, Ortuño, Sergio Ortuño. Alberto Sánchez era o porteiro do xuvenil, e tiña ficha de Laracha para ter un tercer porteiro que cando non estuveran os dous que tiñamos, que eran Ricardo e Santi, poder xogar. E xa tuvo que xogar na xornada 4. Estaba Emil, Boedo, Concheiro. Na xornada 4 eu pedín a Alberto xa para toda a temporada, pero me dixeron que non podía ser, que tiña que xa no xuvenil, porque Alberto se veía que era un portirazo. E tiñamos eso, moi bo equipo, é dicir, ao final, eu creo que hubo unha serie de circunstancias. A máis importante, o aprendizaxe que me quedo con el, é que se non adestras é difícil competir, porque nós tiñamos poucos xogadores para adestrar durante toda a segunda volta. Claro, 8, 7, 8, había 5 ou 6 que iban co Fabril, máis tuvemos moitas baixas, e non tiñamos xuvenis dos que botar man, porque os xuvenis do Depor non podían xogar no Laracha, solo había 3, creo que era Guedes, Alberto, Guedes. Creo que ningún máis que podían xogar co Laracha, co cual non podíamos ter xogadores para adestrar. Que eso ao final é moi complicado. E daquela aí, sin embargo, ao final de temporada o Depor me ofrece o convenio se desfai, porque evidentemente o descenso do Fabril a terceira fai que se desfaga ese convenio, e me ofrece o xuvenil. Non era mal, pero eu polo meu traballo non podía adestrar o xuvenil. O teu traballo que era, eres conductor de autobús da tua empresa de autobuses, non? Sí, nós temos unha empresa familiar, creo que agora xa é máis coñecida, xa se sabe, xa é maiormente coñecida, unha empresa familiar da miña familia. A mellor de Galicia, podes decir. No. A mellor. A mellor sin duda, a maior no, pero a mellor. No, lo digo a mellor. Pero temos unha empresa familiar de toda a vida,
na familia do meu pai, no que son socios ele máis os seus irmáns, unha empresa pequena, levamos toda a vida. Eu desde o ano 2000 pois hasta o 2023 pois traballei na empresa, desde 2011 levando a xestión, toda a administración, digamos, a nivel tanto de clientes como de... Por eso estudiaches económicas, ou que? Sí, estaba pensado aí. Sí, precisamente, pero bueno, estudiei, pero non acabei, é dicir, ainda que ahora está de moda non decilo, non? Pero non acabei. Poñero no currículo igual estudiei, pero non acabei, pero sí, un pouco era esa idea, máis que pero bueno, a verdad que era unha empresa pequena no que o que facíamos era conducir, máis xestionar, non? Daquela eu ainda que levaba a xestión conducía tamén, daquela traballaba fines de semana, traballaba... Tiene que ser complicado compaxinalo tamén co fútbol, non? Sí, era complicado, cando falaba con algún bueno, pues, cos que nos levaban, por exemplo, no Vilalbés, que a empresa que nos levaba, o que sigue levando Vilalbés todavía ahora, me decían, pero ti como é posible que seas, que podes ser adestrador? Porque, bueno, porque sí é certo que se ten unha empresa de, bueno, pues de 17, 18 autobuses como temos, máis, bueno, pois non era fácil, non? Non parabas na casa, Óscar? Non paraba na casa. Levabas a libreta, a pizarra no bus. Sí. Levaba a pizarra no bus e o móvil, cando iba de viaxe, os meus axudantes sempre vacilaban comigo porque facían de apuntadores, porque iban ao coche e me iban chamando para imprimir presupuestos, para solucionar problemas. Dicir, bueno, podo contar unha anécdota, que xogamos un partido un sábado en As Pontes, co Vilalbés. Claro, eu ao ser o que xestionaba e administraba cada vez que había un autobús por aí, que era todos os fines de semana, pois había algún problema, ou a quen chamaban era a min, non? Normalmente os domingos había algo menos, os sábados máis, pero un día que xogamos un sábado en As Pontes, veo que me chama un conductor, estaba no banquillo, sin sonido, pero vexo a chamada, bueno, non contesto. Pero me volve a chamar. Digo, hostia. E unha terceira vez me chama e coincide que metemos un gol. Era o 0-3, creo que era. E co subidón. Daquela me fun ali en As Pontes, me fun separando para atrás, para que nadie me vira, para atrás, e me metín ali nunha oficinilla que ten ali medio para atrás o As Pontes, e collín o teléfono. Empecé a falar, era un conductor que me chamaba porque o grupo quería volver mañán e non tiña reservado, bueno, era un... eu solucionando e ali, bueno, pois dices que sí, te chamo despois cando acabo o partido, tal, non sei que, colgo, escoito unha vez, estou alucinado, pois un traballador das Pontes que estaba ali sentado e me viu falar, e digo, como pode ser que o entrenador este solucionando, bueno, pois momentos que cando me ofrecen esa situación co División do Norte do Deportivo, a hora de entrar ás 5 da tarde era imposible, non podía. Pero tamén era unha oportunidade, non, Óscar? Podía ser, pero non podía, polo meu traballo podía máis que adestrar a partir das 7:30, 8 da tarde, non? Sí, porque o xubilado de Depor tampouco che garantiza. No, pero claro, era eso, non podía compatibilizalo. Que pasa? Pois esas cousas que a veces son boas e malas, como decía na miña carreira deportiva como xogador, ese momento malo cando subo ao primeiro equipo a nivel económico, que se van xogadores e nos dá a oportunidade de xogar a chavales, pois volve a pasar ca pandemia, non? O deixar de entrar en Laracha non entreno, o no ano da pandemia eu non estou adestrando, e cando acaba a tempada pois me chaman para o Deportivo División do Honor 2021. En ese momento pois o traballo despois da pandemia nunha empresa de autobuses pois era moito máis reducido, casi non tiñamos actividade. E daquela, pois, falando con meus primos, me animan, pois... Xeración boa, ademais. Bueno, pois, en daquela, pois, empezamos a volvemos a entrar no Depor, co tema xuvenil, cunha xeración moi boa, con moitísimo talento, pero que levaba uns anos nos que non era capaz de competir, non? Nin en cadete A, nin en xuvenil B, Xeración 2003, non? Tanto se fala do 2003. Celta, non? E a do Depor, pois... Moi boa, con un talento moi bon. Quen andaba por aí, Óscar? Pois mira, pois que estén nese de 2003 son Trilli, Barcia, Jairo, Nájera, Noel,
bueno, creo que Un equipazo. xogadores E os que viñan por abaixo. xogadores os que viñan por abaixo e algún que estaba por arriba, é dicir, nese Tamén. equipo Mario Domínguez. un ano máis maiores que eles estaba Mario Domínguez, Prais Val que se ficha ese ano, estaba Jeremai, estaba Fito que está no Bergan, Sí. bueno, quero dicir, unha xeración moi boa. É certo que a de 2002, a de Fito, Jeremai, Mario Domínguez, creo que desde infantiles nunca ganaron unha liga. Como dixo Fito cando ganou a liga, me dixo: "Mister, la primeira vez en liga que gano en fútbol 11 en Me el Depor". sorprende, porque É increíble, xogas no Depor. increíble. Pasa que, bueno, claro, bueno, está no pues, Celta tamén. creo que xuntouse ese talento da 2003 con esas ganas de gañar desa xeración de 2002 con esa capacidade de competir que eu como adestrador podía introducir vindo do fútbol que viña, non, de terceira división e deste fútbol de verdad que Sí. nos lle decimos ali, porque dicimos, isto é fútbol Sí. un pouco de mentira, e o fútbol de verdad empeza en Sí, terceira. máis competitividade, máis... Sí, donde bueno, pois o rendimento pois é a primeira, bueno, pois o primeiro obxectivo, é donde realmente pois vas con esa competitividade por diante. Bueno, pois creo que fixemos un ano espectacular, evidentemente, ganando a Liga e ganando a Copa de Campeóns. É que, É hostia. espectacular. Quen- Falabas da calidade dos xogadores do 2003, que chama a atención o caso de Noel un pouco, non? Porque foi como no seu momento, daquela era un pouco como o exemplo da, o sea, a cara visible desa xeración, non? Un pouco. Bueno, creo que Noel foi primeiro que tiña unhas condicións determinadas, bueno, como xogador ten unhas condicións determinadas, é un xogador que se manexa moi ben en espacios porque ten moita velocidade e ten moitísima calidade individual, daquela xuntando as dúas cousas rayou a gran altura nesa fase de final, porque, final, porque sí. claro, xogando contra o Madrid e contra o Foi un Barça escándalo, non nos quedou máis remedio que xogar replegados e xogar con espacios, bueno, pois Saliuse. aí Noel pois dou unha sensación de un xogador Superioridade, incluso. Sí. moi bo. E de feito lle abriu as portas do primeiro equipo, non? Cando empeza a pretempada co primeiro equipo, pois iba a ser o dianteiro do Fabril, estar en dinámica do primeiro equipo, pero ser o dianteiro do Fabril, pero empeza a tempada a un nivel na que na primeira xornada lle marca o Celta B sí. en Riazor, na segunda lle marca o Tarazona, creo, en Tarazona, na terceira volve a marcar en Riazor. Bueno, ao final xa nunca non chegou a xogar, é un xogador que pasou do juvenil directamente ao primeiro equipo, non xogou Crees que iso débese ao que realmente Riazor necesitaba naquel momento o que despois foi Jeremai ou Mella, necesitaba un futbolista, sabes? Sí, saído da casa, da canteira, un daba a sensación estandarte da xeración. por o momento do Deportivo. Teño esa sensación. Sí, aparte a canteira estaba ben, ganando eso, o equipo, a ver, cando un club está nun momento a nivel do primeiro equipo pois pasando mal, nese momento co descenso a segunda B, depois con estando nesa primeira ref, esa fase final da Copa de Campeóns Ilusionou. que cando estamos alá nós non nos damos conta, pero cando chegamos aquí nos damos conta de que a afición do Depor se ilusionou, sobre todo vendo esos partidos contra o Madrid e contra o Barça, e creo que foi un clic que cambiou, non? Creo que na cabeza de todos, tanto na xente do club como nos aficionados. É certo que eso ben provocado polo bo traballo que estaba facendo na canteira desde había 6, 7, 8 anos, e fai ese clic, non? Que parece como que ahora sí a canteira, bueno, pois daquela, nese momento, pois rapidamente buscamos nombres, non? É dicir, a canteira en sí mesma necesita nomes, non? E daquela, bueno, pois os primeiros en chegar foron pois Noel e Trilli, e creo que, bueno, pois esa situación pois posiblemente, bueno, pois ao final acabou derivando en que Noel era un xogador que era importante no primeiro equipo, pero non xogaba sempre, daquela non sabían se por ese motivo ou por outro era polo que se podía traspasar ou non. Bueno, ao final hubo acabou aceptando unha boa oferta, lóxicamente, para irse ao Madrid B. Pero crees que acertou el, marchando... É que ahora, pero que, claro, a posteriori é fácil decir, a posteriori para decir todos que non, faceríamos evidentemente, non? outras cousas, non? Xa. Ou sí, pero eu creo que nese momento estando no Depor en primeira ref, a decisión é difícil. Creo que podía apostar por quedarse e ser un pouco a referencia dese asalto da canteira ao primeiro equipo.
Ao final foi un pouco o que fixo Jeremai, non? Son decisións. Sí, pero son decisións. Eu non podo valorar agora a posteriori o que pasou con un e o que pasou con outro, non? O mismo podemos pensar, estaba no Racing de Santander Pablo Torre, vai para o Barça, pois sale cedido, xoga no filial. É que pasa, por eso pregunto, porque pasa moitas veces, en moitos casos. Fora o xogador máis importante do primeiro equipo do Racing no ascenso a segunda. Bueno, pois que quero dicir, as decisións dunha carreira futbolística ou unha carreira deportiva de calquer xogador, pois son difíciles de valorar, non? Sobre todo hai que valorar nese mismo momento, non? Eu non entro en valorar unha cousa ou outra, non? Pero bueno, pero si nos dimos conta que había cambiado ou que cambiara algo e que buscábamos eses nomes, non? Claro. E que tocades o ceo en Marbella, gañadeslle 3-1 na final ao Barça. Como recordas esa gañar e despois chegar a Coruña? Como celebrar? Aí sí que celebraches, Óscar. Non foi ali, foi felicidade. Recordo, sí, ese foi unha sensación de felicidade. Xogades contra o Celta e está Giraldez de entrenador ou non? Non. No Giraldez estaba no Juvenil B. Vale. Pero gañades o Juvenil A do Celta. Sí, ganamos o Juvenil A, que entrenaba Jorge Cuesta, que estuvo na Sarriana. Claro. Bueno, pois aí creo que foi unha a partir ganamos os 2 partidos ao Celta, había moito tempo que non se ganaba o Celta en Vigo, ganamos os 2 partidos ao Celta 2-1 os 2 partidos, e creo que eso nos dou un pouco un impulso a nivel de creer en nos mismos como equipo, non? E depois na fase de campeóns, nesa fase final en Marbella, é certo que a sensación, sobre todo despois do primeiro partido, certo que contra o Madrid xogamos un partido no que o Madrid eu creo que era moi superior, en canto nese momento estaba Peter, estaba Aranda, estaba Óscar Aranda, estaba Bruno Iglesias, estaba Teo Zidane, estaba Cañizares de porteiro, estaba Javi Rueda, o lateral do Celta era o suplente, no, perdón, era o titular. Javi Rueda era o titular do lateral izquierdo, Retuerta era o lateral dereito, Javi Rueda, lateral izquierdo Retuerta, os centrales Carrillo, outro que está ahora en primeira división cedido, está no Villarreal. Sí, Rafa Marín. Moi voto. David González, o medio punta que está no Burgos ahora, que era un equipo, bueno, pues nos tocou facer un traballo defensivo moi bo, pero casi non nos daban opcións nin de contraatacar. Claro. Era un equipo, a verdad, que moi completo. Real Madrid, ganamos 0-1, e si recordo a sensación de acabar o partido e ter unha felicidade calmada, pero unha felicidade de decir, viñemos aquí, temos unha anécdota, sei que estamos fora de tempo, pero temos unha anécdota na que, claro, nos xogábamos ás 7 da tarde e o equipo que perdese xa non tiña hotel ese día ali, xa tiña que virse de volta. Daquela nos tiñamos o autobús preparado, e tampouco o equipo que perdese non tiña cena. O sea, o equipo que ganase tiña cena no hotel, pero o equipo que perdese marchaba. Daquela nós tiñamos pedidas unhas pizzas. Pues de acaso. Claro, tiñamos pedidas unhas pizzas para que viñeran o bus, non? E daquela acabou o partido, estábamos ali, ca celebración, con todo. Mandaste para Madrid, para Real Madrid. Bueno, algún pensou neso, pero no. O caso é que cando acabou o partido, ven as pizzas, yo di o delegado de felicidade, e di, no, nosotros nada, nosotros vamos para o hotel. E entonces me chaman a min da Coruña, do club, que donde pediron as pizzas están chamando que nadie recolle as pizzas. E vos as pizzas, claro. E daquela digo, bueno, pois que bueno, non te preocupes, soluciono eu, que as traigo outra vez. Falei co delegado, e colle as pizzas igual, metes no autobús, se non se comen, non se comen. Ou pos pais dos xogadores. E menos mal, porque claro, nos ao acabar con toda esa felicidade, digo, bueno, ahora o que temos que facer é ver a semifinal Málaga-Barça. Daquela nos quedamos eu máis Lagar, o meu segundo, nos quedamos a ver a semifinal, e cando chegamos ao hotel, chegamos ás 12 e pico, que nos levou Cata, o que está de secretario técnico no Osasuna, un amigo meu, estaba ali vendo o partido, nos levou el no coche que tiña ali alquilado. Xa non había cena, claro. Menos mal que habíamos pedido as pizzas frías. E daquela comemos as pizzas frías.
Pero foi unha sensación de felicidade, de pensar que tiñamos que vir de volta e que nos quedábamos ali 4 días aínda para xogar a final. Pua, tremendo. Co que supoñía para min no traballo tiña que volver a recalcular todo porque eu tiña pensado traballar o fin de semana. Bueno, quero dicir, fora algo que e depois, bueno, pois a final outro pelotazo na final, sí, máis doado que o Madrid. Eu creo que era un equipo diferente, un equipo que tiña moita capacidade con balón, pero que se descubría máis en defensa daquela que éramos capaces de contraatacarlle, cousa que o Madrid non. E depois, pero nesa final empezamos ganando e nós pensábamos, hostia, bueno, nos empatan, volvemos a marcar 2-1, estábamos aí e faltando 15 minutos para, bueno, non estábamos tranquilos porque sempre pensas que cando tes unha oportunidade ou cando tes bueno, pois que tes máis que ganar que perder, e daquela sempre estás dunha maneira positiva, non hai medo, non hai, e daquela pois non había ningún medo a que nos empatasen, só había que ser consecuente que o que necesitaba o partido, pois tiñamos que estar replegados, pero ti non tiñas non vacilabas no partido en nada, non? E recordo que marcamos o 3-1 faltando 15 minutos. E cando marcamos o 3-1 coincidiu ca pausa pa beber, porque facía moitísimo calor, e cando salimos a xogar digo, agora sí que non podemos perder. Hostia, ahora sí que aí puxeche nervioso. Eu digo, ahora temos que apertar máis porque ahora non podemos perder. Ahora sería unha cagada perder, non? Sí. E aquela empezamos a apertar máis, empezamos a que a xente se puxe as pilas, empezamos a facer contraataques, a verdade que podíamos ganar 4-5-1. E o equipo estuvo a un nivel da hostia, e cando, bueno, xa con 3-1 vimos que estaba xa nos últimos do desconto, así que me acerquei aos que estaban ali no banquillo e ellos dixen a que acabades de liar. Dixeste conta, O sea, aí dime conta de que acabades de liar porque a mí me chegara pois a prensa todo da semifinal. Xa era un éxito estar na final, xa a xente, eu sabía que a xente nos iba a un pouco a valorar, non, o campeonato, pero cando vexo que ganamos, efectivamente, decir, ao final foi un para... É que un exitazo na historia recente do Deportivo, é un éxito aparte, porque a partir de aí foi cando un pouco se puxo no escaparate a canteira, empezaron a ir xogadores. Despois ti vas para Fabril, 21 a 22, chegas ao Fabril, como chega esa oferta, decides ir para adiante, non? Sí, terceira ref. Aí celebramos, collimos COVID, un lote deles. Por que collistedes COVID? Bueno, pues, como foi a celebración, Óscar? No, a celebración foi que viñamos todos xuntos no autobús, depois tuvemos unha cena o día seguinte, nos recibiron no Concello, tuvemos unha cena, en esa cena, bueno, supoño, non sei se era na cena ou que, así que o día seguinte empezou a salir positivos, varios xogadores, tal, e ao final votamos... E ti tamén? Eu estuve con COVID e votamos, creo que 12 días metidos na casa. Estuve 12 días no mes de julio metido nunha habitación da miña casa ca celebración. Nese impás de tempo, digamos, bueno, pues, eu non tiña contrato no Deportivo, eu sabía que Valero tiña 2 anos máis no Fabril, pero unha chamada de Fran, bueno, pues me di que Valerón que decidiu non seguir e que pensaron que bueno, que collereu o Fabril. Bueno, vaite chamar pois o director xeral para facerche unha oferta e tal. Bueno, pues, xa sabía que iba a aceptar, porque evidentemente era seguir no Depor e ademais volver á terceira división, que era, bueno, pues xa terceira ref, xa non segunda ref, pero, claro. O sea, xa bueno, non... No, terceira ref, pero era un novo formato, sí. Sí, era terceira ref nese momento. Collimos un equipo que bueno, pues que non era era unha, digamos, entre moitos xogadores novos que viñan de xuvenís e algúns xogadores que mantiñan con contrato, que non sei. Bueno, creo que tuvemos malos momentos, pero tuvemos un final de temporada moi bo, donde nos metimos na fase de ascenso, xogamos contra un Orense moi bo, que nos eliminou en San Lázaro, 1-0. Sí, pero aí me pareceu que falei con club e eu creo que podemos levar esta xeración a segunda ref porque necesitámoslo. O sea, o club necesita que esta xeración este en segunda ref. Totalmente. Para ter ese salto sea un pouco menor, e aí necesitamos pois fichar pois un central, bueno, empezamos a valorar, bueno, o club pois fomos da man
creo que depois a seguinte tempada cun equipo moi novo, pero con talento brutal, con moito talento, brutal. con xogadores que non habían estado nesa final siquiera, nin nesa claro, liga, porque chegan con Diego Gómez, Jairo si xa estuera, Jairo na final non xogou, pero Jairo estaba nese equipo, pero por exemplo, os xogadores que foron importantes no hora do ascenso, Martín Ochoa, 16 goles, claro, Óscar Mima, Diego Gómez, Braisval, Barcia, bueno, xa estaban. Esos xa estaban, pero bueno, quero dicir que un equipo novo no que se foron incorporando xogadores, no que Noel o ano anterior non xogou nada. Bueno, quero dicir que xogou Jeremai o ano anterior. Eu recordo os primeiros partidos teus no Fabril que empezou ali, que meteron doblete en Noia. Andaba, aí empezou, eu fijéme en Jeremai aí. Sí, aí el Jeremai ese ano fixo unha temporada discreta, para o que vemos de Jeremai, lógicamente foi unha temporada discreta, porque Jeremai é un tío especial. Jeremai é un tío moi especial. En que sentido? Un xogador que necesita un contexto no que el se sinta a gusto, non? A gusto é importante. A gusto é importante. E aínda que no Fabril era importante, pero que el durante a semana estaba co primeiro equipo. Ese baixar solo a xogar os partidos, a el, bueno, pois non era digamos o contexto que máis lle favorecía. Claro. Eu teño con el un feeling, bueno, creo que teño con el unha moi boa relación, no sentido de que bueno, pois entendíamos que hai xogadores que aínda que non entrenen co equipo, depois sí teñen esa capacidade de adaptarse. Por qué? Porque son máis tácticos, pero Jeremai que hai que crear ese contexto para que el explote como... Por eso en terceira non chegou tampouco a ser escandaloso, que sí que o era, pero claro, non era fácil xogar en Arnoia, en Ponteareas non chegou a xogar. Pero ele era sobre todo un xogador que facía cousas moi boas, que se adivinaba a capacidade que tiña, pero que non tiña esa continuidade, non? En cambio, bueno, pues creándolle ese contexto, pues xa se ve que é un xogador bueno, que non ten límite, non? Que cada vez que pensamos que chega ao seu límite non o ten, non? Daquela nese momento, nese contexto, creo que o Fabril fixo a labor de darlle os minutos que no primeiro equipo non tiña, pero el non acababa de explotar no Fabril, e creo que despois ese outro mediano que estuvo no primeiro equipo, que xogou menos tal, el, bueno, creo que a confianza demostrou que era un xogador, bueno, evidentemente ahora non ten moito valor decilo ahora, non? Pero bueno. Daquela xa se intuía, non? Sí. É complicado tamén acoplar cando estás no filial, supoño, non? Acoplar os xogadores que chegaron no primeiro equipo. Hai moitos xogadores que triunfaron no filial e que despois non se afianzaron no primeiro equipo. Martín Ochoa é un exemplo claro. É que son contextos diferentes, non? Son contextos donde, claro, son contextos diferentes e hai que irse adaptando, e o filial é unha continua adaptación á situación que tes, non? É dicir, tes que ir dándolle entradas futbolistas, ir tratando de que ningún se vaya quedando atrás, ir, bueno, pues todo eso metido na competición e tal, bueno, pues hai que irlle, pero bueno, creo que ahora no Deportivo estáse facendo esa labor moi ben. Ese ano tremendo, Acabades ascendendo, Calavagueiros na última xornada, gol de Mella. Con gol de Mella. Gol de Mella, sí. Mella ten esa virtude de marcar sempre esos goles sair partidos a aparecer en momentos importantes. É curioso porque nesa última xornada xogades vos a vida en Calavagueiros e o Arousa iba por detrás, xogaba en Vilalba. Eu estive nese partido 2-1, gañou o Vilalbés. Sí. Axudouvos un pouco a ascender tamén. Sí, chamáchelos antes do a Simón, seguro. Bueno, Simón e eu durante moitos anos falábamos, creo que día sí día tamén, sobre todo o ano que el colle o Vilalbés, eu estaba no Laracha, el e o Vilalbés collía os que deixaba o Laracha. O cual, imaginadevos, falábamos prácticamente todos os días. E depois o ano que eu estou no División de Honor, pois falábamos tamén porque, bueno, pois porque el me facía partícipe un pouco da terceira, do que lle pasaba, do que crea. Pero depois aí eses días non fai falta falar, aparte eles xogábanse tamén meterse, daquela non facía falta falar. Doble felicidade ese ano, ascenso do Vilalbés e do Fabril. Para min sí, sin ninguna duda. Para min sí foi así, yo trasladei a eles e incluso bueno, pues quixen estar na calzada, pero non puiden. Non puiden porque polo traballo me era imposible. Parecido a cando fustedes a Pulpi, por exemplo. Sí, pero co ascenso que é máis meritorio, evidentemente. E despois na 23-24 que xa estamos falando, ollo, da tempada pasada, non, perdón. Fai dúas. Segunda ref. Mantedes vos co Fabril un bo equipo, quedades novenos, pasar apuros, debutas na categoría e despois, ahora sí,
tempada pasada, tamén empezas co Fabril. Contanos un pouco ti que pasou a tempada pasada, Óscar, porque foron moitas emocións, non? Sí, a verdad que sí, non? Empezas bueno, ves con un proxecto donde cada ano se dá un paso máis, donde o ano a 23-24 no Fabril que nos salvamos na última xornada, pois se fai, eu creo que unha labor moi boa que surtir de xogadores ao primeiro equipo durante moitos partidos da tempada. Eso creo que lle dá moito, para min lle dá moito máis valor pois a esa salvación, claro. E depois, bueno, pois tratando sempre de construir un paso máis. O ano pasado, cando empeza a tempada, nos bueno, pois creo que nos empezamos a dar conta de que o equipo ten unha capacidade competitiva, o Fabril ten unha capacidade competitiva. Cando eu deixo o equipo, cuartos. Íbamos cuartos, creo que quintos, empatados con dous ou tres equipos, empatados aí cuarto, quinto, sexto, sétimo, me parece, pero xa nos parecía que xa víamos, pasáramos, xa xogáramos en Soria contra o Numancia, en pasaron contra o Pontevedra. Bueno, tuéramos un mal partido en Marino, eso sí, pero depois creo que éramos un equipo que viñamos de ganar contra o Rollo Cantabria. Esa semana que pasou o primeiro equipo, primeiro de maneira interina. Como foi a chamada? Esperábalo? No. É que esas cousas non se esperan. Ao estar no Fabril nunca esperas, oye, pode que haya esta opción. É que se suele buscar antes fora, non? Mais ben. Sí, pero eu nese momento non é certo que eu vou ao partido de casualidade, porque nós xogáramos o sábado en Cantabria contra o Rayo Cantabria, e o domingo, pois como tiñamos descanso, e vos aproveitei e fun velo o primeiro equipo, non? O primeiro equipo, o lunes adestramos con normalidade e vemos o cese de Manolo, incluso falo con el, co seu segundo. Que lle dis? Podes saber? Non. Sí, bueno, moita suerte, unha pena, bueno, que se di nestos casos. Foi unha saída. Foi un pouco raro tamén. Unha relación boa, a verdad, sobre todo neste segundo ano del, pois estaba, bueno, sendo unha relación incluso máis cercana. Moito contacto tamén, para falar de xogadores, incluso, non? Moito máis contacto que na primeira, a verdad que, bueno, pois nunca esperas unha cousa así. Bueno, o caso é que empezamos a preparar o partido do Guijuelo, e os días de descanso, bueno, para o corpo técnico non son descanso. Eu vou a Abegondo igual a traballar, e estando traballando ali, salgo a tomar café. Cando volvo de tomar café, me chaman bueno, pues, ao despacho da Dirección Xeral para decirme que sospeitaos que non teñen adestrador de momento, e que o día seguinte vou facer o entrenamiento. Bueno, xa nos poñemos en contacto para ter unha reunión co preparador físico, preparamos o adestramento, e xa durante a tarde me ponte a ver partidos do Cartagena, por se acaso hai que ir a Cartagena. Fuches, Cartagena. En principio ser un entrenador interino, entonces. Cartagena, Murcia. Por eso digo que e despois Cartagena. Bueno, pues efectivamente empezamos aí xa, en vez de salir de Abegondo ás 7, 8 da tarde, eu salín ás 10:30 ou 11 da noite, vendo pues, o Cartagena, preparando o entrenamiento do mércores. O mércores facemos adestramento. Creo que o mércores ou o xoves se fai a roda de prensa para ir xa a Cartagena. Xa o mércores pones a medir en conta con que vas a ir ti a Cartagena. Bueno, pois asumes con normalidade. Normalidade ou... Todo é moito máis rápido, todo pasa rápido, todo cando te das conta... Cando te das conta estás ante o maior reto da tua vida, Óscar. Posiblemente, un reto importante, pero tendo claro que a miña situación nese momento era como que trasí públicamente, non? Eu sou un hombre de club, que o club necesita que alguén se faga cargo do primeiro equipo, como entrenador de filial, pois queren que son eu, pois vamos a darlle continuidade a isto, vamos a traballar da maneira posible, tratar de sumar 3 puntos que para o que veña para a semana que ven, pois lle sirvan un pouco para... Joder. O que diste, que pasa todo tan rápido que igual non eres moi consciente no momento. No, porque eu estaba o martes en Abegondo, pasa isto, tengo a reunión co preparador físico do primeiro equipo para organizar o adestramento, máis empezo a ver partidos do Cartagena, me vexo 2 ou 3 partidos, máis me masan o informe dos analistas do Cartagena, facemos o entrenamiento, salgo de Abegondo 11 e pico da noite, chego a casa, o día seguinte pois adestramento, faço adestramento, sabes que hai moitos máis ollos, bueno, tes a charla ca plantilla no vestiario,
Nada de nerviosismo ou así? No. Como no. foi? Que dixaches sobre o vestuario? Bueno, cando chegaches? algo normal. Primeiro chegas nunha situación que non sabes se é definitiva ou non, daquela pois, que te facer vir a axudar, que é unha situación desagradable, pois o cese dun compañeiro evidentemente, pero que bueno, pois que eu sea para unha semana ou para 2 semanas ou para 2 meses, o meu objetivo é axudar pois a que, bueno, pois a que isto todo funcione, vaya mellor, que a miña maneira de ser, simplemente, pois tratar de transmitir o que, bueno, como son eu, tranquilidade, traballo e pouco máis. E o domingo, sábado, imos descacar 5 Bueno, a Cartagena. sí, trasladar un pouco tamén a opinión pública pois a seguridade de que se vai competir, de que non é unha cousa sino que se vai competir, que Porque pillas o equipo nunha situación fastidiada, non? O sea, o equipo estaba en descenso nese momento. Sí. Claro. E que che piden? Claro, que foi en que incidiches ti máis, por exemplo, nos entrenamentos de cara a xestión de grupo? Bueno, sobre todo na confianza dos futbolistas, que se suele incidir nestes casos, non? Primeiro, era unha situación con certa complicación, porque é certo que cando un chega a un equipo que cesa un adestrador normalmente porque hai, bueno, pues, problemas, porque o adestrador bueno, neste caso non había resultados, pero a maior parte do grupo estaba con Imanol, e daquela tampouco podíamos romper con todo o que se estaba facendo, tiñamos que darlle un pouco de continuidade a todo o que pasaba, a todo o que se estaba facendo. Bueno, en ese sentido, un pouco de tranquilidade, tranquilizar un pouco a situación, darlle un pouco algún toque, lóxicamente, no adestramento, algún toque a nivel estratégico para o partido, que si incidimos moito a nivel estratégico en certas situacións. Recordo Cartagena defendía 5-2-3, daquela había que conquistar os lados deses doble pivote, fijar os laterais, bueno, analizaches ben ese partido. Certas cousas, sí, analizámoslo ben. Un 5 e que pasa? Aí que che que dis? Que pasa? Non que sei. digo? Si digo que digo... Di. No, cando... Que dixeche? No, ten unha anécdota, podo contala, porque cando acaba o partido, un 5, Joder. chego baixo as escaleiras do vestiario, está Fernando Soriano na porta do vestuario, me dá un abrazo e digo, bueno, busco un entrenador, que agora Xa fixen o traballo. un 5, un pouco de coña para reírnos, ¿no? Sí. Bueno, e nada, despois si é certo que unha, claro, evidentemente unha situación, todo pasa tan rápido, martes pasa rápido, miércoles, xa non che digo nada, pasa rapidísimo, toda a tarde traballando. O xoves xogan, me comprometera cos meus amigos do Santirso a ir ver o partido Santirso Español. Con Fabio, estiveron aquí esa semana, Pois sí, no, pois me comprometera a ir velo con, bueno, os que leva o Santirso, non Fabio, son amigos meus de toda a vida, Félix. Van a ascender este ano. Pode ser, a ver o Betanzos. Pero, bueno, chego me comprometí en ese partido, que quería ir, non? E dije, hostia, non podo ahora deixar de ir, a ver si porque ahora vou ir co primeiro equipo, xa deixo de ir, non, pois teño que ir. Este flipado. Claro, efectivamente, tal cual daquela, bueno, salí, ao salir do partido fun buscar a miña muller, era noite de Halloween, fun buscar a miña muller e xa vin en Betanzos que, bueno, parquei, fun a buscar e xa vin todo xente, amigos conocidos, pendientes. Pero que non era como sempre, non? No, xa vin máis ollos en río. Pasou todo un pouco rápido, bueno, marchamos para Cartaxena, e un amigo que vivía en Bullas, que é de Betanzos, pero vivía en Bullas, e vive. Joder, que pasa en Betanzos, Bullas? Me pide entradas xa para Albacete, para Elche, e me pide para Cartagena, claro, non sabía que vire eu de entrenador. Daquela, bueno, pois quedei con el, e máis con un chaval de Betanzos que un piragüista, Antón Lagares, que estaba en Murcia, no Centro de Alto Rendimento. Veñen o partido, que la esperan para saludarme, e cando acaba o partido, joder, que ben, non sei que, digo, bueno, temos que ir para o hotel, pero, joder, son as 6:30, ás 7 estou no hotel, hasta as 9 non cenamos, vida está ali. Vale, vieron hasta ali, nos fomos tomar un café os tres. Esas 2 horas donde que todo o mundo me estaba mandando whatsapps, que estaba tomando un café con un rapaz, un piragüista recoñecible, importante en Betanzos, Antón Lagares, un amigo meu de toda a vida, Manolo, tomando un café ali os tres, tranquilamente, falando das nosas cousas de Betanzos, da tortilla. Sí, bueno, todo o móvil a tope con whatsapps e tal. E aí digo, hostia, claro, querendo aparentar normalidade, facer unha vida normal, pero que ao final era normal, ao final tiña que pasarme hasta as 2 da mañá ou 3 contestando whatsapps, pero
sí que contestei, bueno, creo, non sei se eu, pero intentei contestar sempre neses casos todos os WhatsApps que me mandan, todos, absolutamente todos, personalmente, non Claro. mandarlle. Por qué? Porque creo que se alguén toma a molestia de felicitarche ou de darche ánimos por un grupo, pues tamén merece. E nada, e daquela chegamos aquí, facemos un adestramento, e me din, bueno, mentras ti olvídate do Fabril de momento. Manuel Pablo xa estaba colleu as... No, nese momento estuvera a lagar, o meu segundo, quedarase co Nese Fabril. momento non se sabía, non? Claro. Moi ben que E me, bueno, ti empeza a ver o Ibar por si acaso. Pero Por si acaso, pero todos os semanas por si acaso. chegar a casa de noite Estamos buscando. me chamou Fernando para decirme, bueno, pues que Que hai de ti xa? como me vira, como tal, si me encontrara ben, tal, bueno. Que iban a falar, pero que domingo o lunes pola mañán que me chamaba, tuvimos unha reunión e me dixo, mira, decimos que si queres, si ti estás disposto a asumir este reto, pues que creo que eres a persona adecuada para quedarte hasta final de temporada e tal. Colguei o teléfono e dixe a miña muller, Vou ser o entrenador. vou ser do Deportivo, mellor. A eso non se pode decir que non, nunca, non? Imagino, non cero dúbidas. Cero dúbidas. E a presión? Sería incongruente estarte preparando toda a vida para querer ser profesional e no momento que che chega esa oportunidade, aínda que bueno, pues xa levaba un par de anos sendo profesional, pero nese punto pois non podes decir que non. A presión a nivel mediático, os medios, o que falábamos antes no café, as redes sociais. Bueno, creo que, aparte de que sí, evidentemente, pois había que apartar a un lado as redes sociais, a partir de creo que a presión, creo que teño capacidade para levar esa presión, non teño moita dificultade para levar a presión. Dormías ben polas noites. Sin Imagino que sería un momento da túa carreira non con máis presión tuveches que soportar, ou non sei. Sí, o que pasa é que se ti te intentas separar un pouco a situación externa, aislarte un pouco do exterior, ao final, se eu tomo a decisión dun cambio pois no deportivo, que sei que os vayan a estar seguindo miles de personas, pero eu non leo nin escoito nada, ao final eu penso nesa mesma situación como se estuvera facendo no García Hermanos ou na Madalena. Por qué? Porque son eu as decisións según o que, aparte eu, bueno, creo que intento analizar moito as situacións, as distintas opcións, tanto para as opcións que tes no equipo, para os cambios, para todo, intento analizar moito, e ao final, se ti non tes ese efecto externo, digamos que ese efecto de altavoz que tenga a xente, pois ao final eu sei que eu sei que perdemos un partido, eu sei que todo o mundo na Coruña vai estar falando do Deportivo, do seu entrenador, pero se eu non o sei, para min é como se non pasara. Claro, Sí, claro. Non é que non sei para que están falando, Xa. aislarte desa presión. Creo que unha das cousas que, pues polo menos eu falaba co psicólogo, creo que os xogadores falan moito del, non? De Sorris, chamas. Sorribas, Joaquín Sorribas. Pois creo que co adestrador pois sempre ten unha relación nese aspecto, sempre falábamos, el dicía, no, si na presión non che digo nada que a levas perfectamente, non? É dicir, pois hai que creo que esa vai na maneira de ser de cada un. Eu sou un tío tranquilo, un tío que creo que toma as cousas con normalidade todo, e daquela nese caso igual, é dicir, as decisións a hora de ver si nos están entrando pola dereita ou pola esquerda son iguales que noutra categoría, a hora de si estás dominando o partido ou non, si che fai falta un punta máis, un medio máis, pues eso forma parte do xogo, do fútbol, e depois fora hai que comportarse con normalidade, non? Tanto ca prensa como ca xente. E como te recibeu o grupo vestiario? Porque claro, tío, ao final un adestrador que ven de baixo, ven da canteira, do filial, un grupo contrastado, como te recibeu? Bueno, eu creo que ben, non? Sobre todo a súa predisposición ao traballo e ao día a día o que se lle plantexaba moi ben, a súa predisposición despois ao que se facía nos partidos, moi ben. Creo que as condicións de traballo ao día a día, a profesionalidade no traballo, tanto sobre todo na xente que non xogaba, non? Creo que foi moi boa e que clave de un pouco do rendimento que tuvo o equipo, por menos no tempo que estuvemos nós, eu creo que foi ese día a día, ese traballo
bueno, sobre todo ese persistir na exigencia personal, non, de cada un. Creo que bueno, creo que o rendimento, si é certo que durante estuvemos 30 xornadas, durante 26 bueno, pois o rendimento foi óptimo ou prácticamente óptimo. Nas últimas 4 jornadas, así que, bueno, pois que tuvemos un rendimento algo peor, pero Deixou seguir o mellor equipo un pouco. bueno, creo que foron moitas circunstancias que era previsible que pasase, non? Nese vestiario, Óscar, temos que preguntarche evidentemente por Lucas Pérez e polo que pasou o ano pasado no vestiario, que aínda non quedou de todo claro, e nós como xornalistas temos que preguntarche si ou si. Entón, pois, se nos queres ti contar que pasou, como se viviu dende dentro esa situación, que tal con Lucas, marcou un hat-trick en Cádiz moi recordado, con ese golazo de falta. Que repercusión tuvo un equipo a súa saída? Porque foi, claro... Foi raro. Bueno, a situación con Lucas, primeiro, a miña relación con el foi moi boa dende o principio ata o final. Si é certo que el tiña pois o tema do seu fillo, pois a el lle andaba na cabeza e lle anduvo dando voltas. Eu creo que chegou un momento no que a situación, bueno, todo o que el contou, pois lle superaba un pouco e, bueno, pois decidiu pois poñer encima da mesa a posibilidade de irse para estar máis cerca do seu fillo, quizá mellor tamén máis lonxe da Coruña. Bueno, pois son decisións personais na que bueno, pois non me podo meter, como dixen el, bueno, pois apoyámolo no vestiario, tanto dende o corpo técnico, dende o club, dende os propios compañeiros, sobre todo. Eso foi o que pasou. Si é certo que unha persona con moito peso no equipo, moita influencia nos seus compañeiros, moi competitivo, que traslada esa competitividade do equipo. Evidentemente ese tipo de situacións, pois marchar el, supoño que outros xogadores collerían o testigo ese de... Sí, lógicamente, non? Isto, o sea, máis alá dos motivos que bueno, creo que el foi, bueno, xa os contou el, é dicir, nese aspecto non teño nada máis que añadir. Máis alá dos motivos, todas as cousas teñen diferentes influencias, non? Sobre todo porque marcha capitán, marcha pois ese xogador que era ese buque insignia nese momento do proxecto, que viñera de primeira división para ascender o equipo, conseguiron, no? Bueno, pois foi un pouco un shock para todos, sobre todo porque aparte os compañeros sí que, bueno, pois non pois mantuvo ao marxe de todo eso durante todo o tempo. E bueno, foi unha situación na que a nós o único que nos tocaba como corpo técnico e a min como adestrador era tratar de que esa baixa non se notase no equipo, claro, tanto a nivel deportivo como, bueno, pues como a nivel de vestiario, ¿no? E daquela, bueno, pues para min o máis importante era superar esa saída, ¿no? Superar a saída de Lucas, e a miña xestión, a miña comunicación sempre foi para que o equipo superase esa situación coa maior normalidade posible e darlle normalidade a todo o que pasaba, non? Falouse moito cando marchou Lucas e tal, de que, bueno, porque xa daquela Jeremai estaba un pouco, xa se falaba de que podía vir algún equipo por el. Eu acórdame que se falara un pouco, non sei se de maneira acertada ou non, de que a saída de Lucas axudara un pouco a librar masa salarial para poder manter a Jeremai ao final. Non sei se eso xa é falar demais. Como digo, eso é noutra oficina. Eu non teño información. Nada, e despois, falando outra vez do tema Lucas, porque houve un rumor, creo que ata se publicou en algún periódico, tivo algún problema con algún compañeiro, falábase de Buldini, xa que estás aquí, ti sábelo de sobra. Non houve ningún problema. No, nada. Perfecto. Era eso. Lucas, a súa relación cos compañeiros era moi boa. Viuse cando se despediu, de feito. Temos aquí unha pregunta que me parece moi interesante tamén, de Alex _D por _38, sobre un xogador que este ano está xogando bastante, e o ano pasado xogaba moi pouco, que é Patiño, que nos pregunta que pasou con Patiño, que non xogaba nada, e agora vese o que realmente demostra no campo. Que foi un problema de adaptación, ou mellor... Bueno, o que pasa con Patiño pode pasar con moitos xogadores, Fede Valverde, por exemplo, é dicir, xogadores que a súa importancia nos clubs non se lle poden pedir nos primeiros días de chegar, ni siquiera mellor nos primeiros meses, non? Patiño chega, eu non estou no primeiro equipo, pero chega creo que na última semana de mercado,
bueno, pues a un fútbol totalmente diferente, con unhas expectativas moi altas, bueno, pues todo eso xunto fai que en principio non empeza a entrar, daquela se empeza a preguntar máis por el que por outros futbolistas, bueno, pois daquela vai pasando que no momento que vai tendo pequenas oportunidades, pois o mellor ese exceso de querer facelo ben, pois podelle perjudicar, bueno, pois o tema do idioma que se falou moito, non é que sea unha barreira, pero si é certo que impide esa comunicación para saber o que, para entender o que lle pasa. Ti de inglés, Óscar? Como vas de inglés? Bueno, o corpo técnico entre todos máis ou menos éramos Charlie here. Eu non son moi porque non falaba nada de español. No, el principio non falaba nada de español, pues, cando tiña que falar, pois había que dirixirse en inglés. Pero bueno, el depois entendía algo, pero el non falaba, non? Pero bueno, máis alá da propia adaptación en canto ao idioma, que evidentemente eso impide que bueno, que se fale ou que se transmita verbalmente o que lle pode pasar, eu creo que ese exceso de presión por vir preparado para ser un xogador importante non o é, o sea, non está sendo daquela quere cada vez que sale demostrar que a súa capacidade non é capaz, eso fai que se frustre. Bueno, pois creo que era unha situación no que as condicións o xogador as ten, necesita pois encontrar ese sitio, ese contexto pois no equipo, non? É dicir, evidentemente este ano cunha pretemporada de por medio, pois bueno, pois ten a capacidade de con máis tranquilidade, con máis tempo, porque hai que darse conta que os futbolistas que chegan sin pretemporada, ou no final do mercado, ou no mercado de enero, teñen que ser algo moi concreto, non? É dicir, porque teñen que chegar e encontrar o seu oco sin amistosos, sin partidos de donde tives en ese 11 para 11, donde se pode adaptar millor, que tipo de futbolista estamos con, Charlie Patiño pode ser un 6 si tes o balón, pero se non o tes máis un 8 para saltar máis a presión, non é tanto de equilibrio. Bueno, pois ese tipo de cousas encaixalas pois no estilo de xogo do equipo, non? Eu non teño dudas de que as súas condicións o van a ir cada vez a máis, pero eu creo que hai que rebaixarlle a presión que traía no principio, porque solo perxudicaba, non? Parece que se está facendo. A tempada pasada, Óscar, ao final colles o equipo en descenso, cumprides o obxectivo porque vos salvades holgadamente, ademais, deixa ir o equipo un pouco, quizás, ao final de liga, pode ser, non o sei. E entón pasa o que pasa despois, que todo o mundo se preguntaba, vai seguir Óscar Gil Sanz? Ti que creías? Como veías esa situación? Como viviches dende dentro? Bueno, decir, eu non teño ninguna duda de que o que dende o primeiro día que chegamos ata o último día o traballo foi bo e os resultados en canto a como estaba o equipo, como competía, como competiu o equipo, como se mostraba cada partido, creo que o traballo foi moi bo. A partir de aí, pois o resto... Que nota che pos? Te pos a ti mesmo? Eu nunca me puxen nota a mí mesmo, non me vou poñer, pero sí o deportivo. Pero sí entendo que durante, é certo que é posible que a nivel de puntuación esos 4 últimos partidos nos lastrase un pouco, non creo que a nivel de proxecto, pero a nivel de puntuación sí. Nas outras 26 xornadas estábamos entre os 4 mellores equipos da liga, non? Nese momento, pero máis alá deso, creo que isto é un tema de sensacións, non? Bueno, eu creo que o equipo, eu non me poño nota, pero creo que o obxectivo conseguiuno, e que non necesito para saber que necesito, digamos, algo numérico para saber, claro, para saber que o traballo que se fixo foi bo, e estou convencido depois de analizalo ahora con tempo e de ver o que se fixo, o que se puido facer e tal, estou convencido de que o traballo foi moi bo, e que yo dixen aos futbolistas no último partido que co tempo pois valorarase estes últimos 2 tercios da liga, non? Non cambiarías nada. Isto é indicativo tamén da presión que hai no Depor, non? Porque ao final chegas un equipo que está en descenso, bota un entrenador, salva o seu equipo, que ao principio a priori debería ser o obxectivo, pero realmente é ese o obxectivo do Depor en segunda? Ou ten que ser sempre mirar cara arriba? Bueno, pero que hubo momentos na liga que como mellor se ganan 2 ou 3 partidos, podías xogar playoff, todo eso mellor.
O Deportivo ten a obriga de segunda división ser sempre un equipo que intente pois subir a primeira división, non? Ten que facer proxectos para subir a primeira división, e creo que así se entendeu, non? Máis alá deso, non cabe ninguna dúda de que todos, si analizamos moitas das miñas roldas de prensa, a partir do mes de, creo que a partir do mes de abril, sobre todo a partir do mes de marzo, en abril xa, onde falaba dun proxecto digamos estable no que se fose crecendo, porque este equipo máis tarde ou máis cedo tiña que ir a primeira división, e había que facer proxectos para a primeira división. Eso foi un pouco o que eu tratei de trasladar, porque o que como club o Depor ten que estar en primeira división, é dicir, o proxecto tiña e ten e vai encamiñado a eso. Nos temos varias preguntas aquí de seguidores, de Marcos 11, de Fran Bayo, de Javi Rey. Hai varias preguntas que son do mesmo estilo un pouco. Queremos saber si ti crees que se foi injusto con Óscar Gil Sanz, e se crees que se fixeran méritos, e bueno, un pouco que máis che doeu, que foi o que máis che deu de sair do Deportivo. Non, hai unha frase que creo que define un pouco, e cando estas preguntas, non estés triste porque acabou, senón está feliz porque sucedeu, non? Está de moda decirles, Daquela, pois eu creo que disfrutei moito dese momento. Se foi injusto ou non, evidentemente, cando a xente, a dirección do club toma decisións, tamén se está xogando cousas, e a toma pensando que é o mellor para o club. Non teño ningún... Cal foi o motivo que che deron? Bueno, non houve ningún cambio, estaban moi contentos, pero que querían darlle un cambio a situación do adestrador, e nada máis. Cal era a túa sensación? Creías que che iban a ofrecer unha renovación de primeiro adestrador ou...? Bueno, depende, hai momentos que a mellor che parece que sí, hai outros momentos que empezas que a cousa máis fría. A partir do partido do Albacete, no que confirmamos a salvación, antes do partido do Sporting Xón, a mí xa me parecía que non... Xa aí? Sí, aí xa me parecía que non. Pero porque non había ningún contacto, entonces nese aspecto pois xa estaban buscando. Bueno, buscar. A ver, no fútbol profesional, hai que buscar sempre, porque decía outro día, falar con o director deportivo hai pouco, e me decía que non sei se mañán vai vir un equipo de primeira división, vai me levar o entrenador, igual teño que deixar marchar, de un día para outro teño que buscar, teño que ter contactos con adestradores para ter aquela, hai que ter sempre, para poner diferentes horarios, se os equipos pois pertencen a grupos de empresas ou a empresarios ou tal, hai que ter varias opcións sempre. Eu aí non, nin penso moito en por que non, nin en por que sí, é dicir, eu creo que... Non acabaches fastidiado no sentido de sair do club. Eles ofrecente outro posto, non? Como... Sí, no club se me ofrece un posto, que eu estou moi agradecido, pero eu sinto máis cerca do rendimiento, máis cerca un pouco do verde, do fútbol, xa non só do verde, sino do fútbol de rendimiento. Eu entendo, a verdade que estou moi agradecido, non, nese aspecto ao seu ofrecemento. Pero ahora necesitaba un pouco tamén ese descanso para adestrar no equipo que sea, no proxecto que sea. Non chegaron ofertas, Óscar, este verán? Seguro que sí, non? Bueno, alguna cousa chegou, pero era para salir incluso de España, e de momento preferí. Podes saber? É que eses gustan, non sería Arabia. No, molaba, era para a Europa, e outra situación para ir a Portugal, pero de momento prefería. Pero non planteixas no futuro eso de irse? Sí, evidentemente, pois a Portugal, tes que valorar onde mellor. Evidentemente eu estou a gusto aquí, si decías ti, si non me fastidio, o que máis me trastoca pois a familia, non? Eu sempre vivín en Betanzos, teño a miña familia en Betanzos, que sea salir, pois evidentemente pois trastoca algo, pero hai que asumilo. Desde o momento que un decide pois dar ese paso a ese profesionalismo, pois entendo que a decisión que teña que tomar a partir de agora pois ten que ser o mellor para todos, para min, pero tamén para a familia, lógicamente. Porque xa que falas diso, antes falábamos un pouco que o mellor ti non tanto sufrías a presión, pero o mellor teu fillo, que é súper do Depor e iba ao estadio, pois que o vivía dunha forma diferente. Bueno, non sei se nos podes contar algunha anécdota de... Pablo, por certo, xogador do Betanzos. Sí. Seguindo os teus pasos.
Sí, yo digo que el é mellor do que era eu cando tiña a súa edad. Oye, Sí. Outra cousa é que xogo os partidos que xoguei eu en terceira, que xa é outra cousa, pero molletes, conseguirao. non o sei. Son moitos. Non o sei. Eu quero que o consiga se lle gusta, se realmente o disfruta. Se o sufre, non. É dicir, hai xogadores que prefieren dedicar a súa vida pois a estudiar, salir, non quero dicir que non dedique a estudiar, pero que o seu tempo libre non o dedique a prepararse para xogar, sino a prepararse pois para salir ou para pois cada un que pero si realmente lle gusta, si realmente pois o vai disfrutar, como a mí me aportou tantas cousas o fútbol, tantas, eu estou tan orgulloso da miña carreira como xogador como da miña carreira como adestrador, evidentemente a xente dirá, pero coño, pero si como adestrador estuve chino de Dépor e como xogador, sí, pero que sei o que me costou as dúas cousas, e as dúas cousas me costaron moito porque estas cousas costa moito chegar a elas, moitísimo. Moito tempo invertido. Moito tempo, me facía gracia que un amigo me decía, joder, que decía Liga igual que este tipo non ten ambición por estar arriba, ¿no? E dicía e ambición, o sea, non ten ambición de un tipo que durante toda a súa vida traballaba, levantabas a 6:30 da mañá para salir ás 8 da tarde, quero dicir, bueno, pero me refiero que hai que ter moitas ganas de dedicarte a isto, moitas ganas de que che vaya ben, moitas ganas de ganar, porque para que che vaya ben hai que ganar moitas veces, pois para facer moitas cousas que facemos, non eu, que facemos os adestradores de terceira, de preferente. Cambiaste moito como adestrador, ti, despois do teu paso polo Dépor. Por exemplo, o Óscar Gil Sanz do Vilalbés, por exemplo, os primeiros anos do Vilalbés é moi distinto ao Óscar Gil Sanz. Diego Villares é máis. É a coincidencia nas dúas cousas, pero sí é certo que un vais adaptando a diferentes maneiras de xogar que ten cada equipo. Non é o mismo como xogaba o Dépor Xuvenil, como xogaba o Vilalbés en terceira división, pero tampouco é o mismo como xogaba o Vilalbés en terceira, como xogaba o Betanzos en preferente. Bueno, pois evidentemente eu creo que os adestradores temos que estar continuamente formándonos e continuamente millorando, pois senón, se te estancas, perdes, eres peor, non? E daquela tes que estar continuamente buscando unha mellor versión de ti, é dicir, evidentemente o Deportivo pois desde que entrei no Xuvenil, evidentemente agora hai unha mellor versión de Óscar Gil Sanz que había no Vilalbés, senón malo. Claro, senón malo, e aparte un ten que aprender de todo o que lle pasa e de todo o que ten ao lado, non? Hai que aprender da xente que tes ao lado, dos futbolistas que adestras, hai que aprender cada día. Eu recordo aquela Nono Laracha cando xa aparecía de por esos a maneira de interpretar o xogo combinativo de xogadores como Iaguito Novo, como Ortuño, como Sandá, como Canutec. A min enseñoume moito, solo de velos, é dicir, é un equipo que a nivel de resultados da segunda volta, pues nin estaba Ortuño, nin estaba Iago Novo, nin estaba Canute, había moitos xogadores que non estaban, e daquela pois a nivel de resultados pois non foron bons, pero a nivel de formación, a nivel de ir buscando mellorarte como unha versión digamos do adestrador que eres, pois eso é sin ningunha dúda. O paso polo Dépor e o paso polo primeiro equipo de Dépor, tamén sobre todo pois en ver todo o que pasa, en ver o que como tamén o malo, non, do fútbol. Tamén o malo do fútbol, evidentemente, moitas cousas malas no fútbol, moita xente que te quere tratar por polo que eres e non por quen eres, ou ao revés, é dicir, bueno, aprendizaxe de todas formas. Sí, pero eu nese sentido non no tema da que falábamos antes da presión, eu creo que levei bastante ben. En caso que decías do de Pablo, pois é verdade, que xa nos desviáramos. Anécdota que a nai dun dos amigos del que van ao fútbol lle decía: non lle chamedes Gil Sanz no campo, a ver se algún se vai dar conta pero bueno, quero decir, el seguindo o fútbol este ano, sigue disfrutando co Dépor, sigue indo ca súa camiseta, daquela a min, gústame que este metido neste ambiente. E ti como ves o Dépor este ano desde fora? Vexo moi ben, eu creo que sí.
porque eu vexo moi ben porque intento ser obxectivo, é dicir, intento unha das cousas que ten o dedicarse ao unha das cousas negativas que ten adestrar o equipo do que eres aficionado é un pouco separar a emoción da profesión, non? Un pouco para tomar decisións fríamente, para pois tes que un pouco separar esa emoción do aficionado, non? Non sei se é fácil volver a ter esa emoción como aficionado cando xa unha vez temos esa dificultade que eu son bastante frío ahora, analizo fríamente, porque analizo con certa distancia e vexo os non sei, creo que vin o 95% dos partidos de segunda división destas 8 xornadas, é o equipo que maior capacidade ofensiva ten, que maior incluso en canto a ritmo, en canto a tal, eu creo que o Depor, é o que creo que mellor vexo, evidentemente vamos líderes, pero que creo que vexo así obxectivamente, non? Crees que se en vez de estar Hidalgo non podo. Serías mellor aí. Creo que non teño ninguna opinión nese aspecto. Eu creo que vías de capacitado, eso está claro. Sí, por suposto. Por suposto que había capacitado, pero tamén vexo a Antonio Hidalgo capacitado, creo que un grandísimo adestrador que o demostrou nos sitios onde estuvo e o vai a demostrar aquí tamén. Unha cousa non quita outra e non fai falta que se alguén pensa que eu quero que vaya mal para que así se valor, non me fai falta, digamos, ese tipo de cousas para saber que o traballo que nos fixemos está ben feito. Sí, e ti coñeces moi ben o club, levabas dentro moitos anos. Onde ves o Depor de aquí a 5 anos? O Depor de aquí a 10 anos? Con Jeremai levantando a Champions. Bueno, eu creo que máis que poñerse obxectivos concretos cara onde vai este Depor? Creo que o Deportivo ten que ir cara a fortalecerse cada vez máis como un equipo forte, con bases sólidas en canto a, bueno, estáse vendo co que se está a facer en Abegondo, con, bueno, pois un club do siglo XXI e que, bueno, máis pronto que tarde estemos en primeira división e sin, non direi sin riesgo, porque o riesgo sempre existe, pero sí estabilizándose bueno, pois na parte media alta da clasificación, non porque por querer que volvan tempos pasados, sino sobre todo por querer poñer o club no seu sitio, donde pode estar e donde queremos que este. Non digo xa donde debe estar ou non, pero sí donde queremos que este. Para iso hai unha persoa que é o presidente actual, Escotet. Que tal con el? Tiveches algunha... Bueno, conversabas con él, como é como persoa aquí. Bueno, estivo Hugo Rama, explicounos que era un tipo bastante normal. Sí, bueno, tuve unha comida con él nada máis chegar ao primeiro equipo e despois conversábamos pois habitualmente, incluso tuve unha conversa con él agora no mes de julio, xa despois de salir do club. A verdad que, bueno, un tipo que creo que a súa chegada ao Depor, pois creo que bueno, foi unha boa noticia, vai seguir sendo unha boa noticia para o club, sin ninguna duda. Sí, señor. Bueno, xusto moi datos co ascenso, que era unha pregunta aquí que llevamos por aquí. De Jeremai tamén. Vales 30 millóns que din que... Bueno, ahora ven o Borussia Dortmund con 60, cuidado. O mercado de calquer que non se me interprete mal, non, pero de calquer mercancía, digamos, que se faga comercio, pois evidente vale que alguén este disposto a pagar por esa mercancía. Totalmente. Daquela, pois, en este caso, os futbolistas. Ti pagaríalos? Do teu bolsillo, a Jeremai? Non, porque nos teño. Eu creo que é un xogador diferente. Xa o dixen antes, no tema personal, eu teño un cariño especial por moitas cousas, non sempre tuvemos unha relación idílica, que tuvemos os nosos encontronazos, lóxicamente, porque pero el me respeta, eu respeto el moito porque, bueno, porque sei o que lle costou chegar a onde está ahora,
e o que estamos vendo que non ten teito, daquela pues, vai seguir mellorando, bueno, pues, sendo un tipo normal como é, valorando cousas que a mellor nesta sociedade de hoxe en día se valoran pouco, non? Como é esa estabilidade, ese contexto para que el medre, ese estar ca xente que sabe que o quere. Claro, Sí, señor. dache a sensación de que pode, si todo vai ben, se de por ascende e tal, de que pode botar moitos anos aí. Ten pinta, non? Sí, pero creo que se poden ser futuribles, que dependerá de moitas situacións, pero eu sí que vexo el con ganas de quedarse, e o club, por suposto, con ganas de medrar con Jeremai. E algunha anécdota que nos podes contar desa vivencia no primeiro equipo, así algunha un pouco máis divertida, ou anécdota que contabas dos micrófonos que tiveches que volver a gravar, ou como que foi eso? Podes contarnos aí? No, bueno, a ver, no primeiro equipo hai, a verdad que o día a día é moi normal, que as veces todo creo que hai un moi bo ambiente, e incluso, bueno, eu traballei moi a gusto, bueno, sabedes que eu subín o primeiro equipo con David Lagar, que xa estuvo comigo no Juvenil e no Fabril, como segundo adestrador, e o resto do corpo técnico xa estaba, moitos os conocía, outros non, e creo que entre todos o ambiente do corpo técnico, o corpo técnico que prepara os partidos, os adestramentos e todo, que estamos pues no día a día, no ambiente excepcional, os máis, bueno, os servicios médicos e demais que tamén foron parte do staff, pero creo que a convivencia e o día a día millora moito con ese grupo, non? Creo que é un grupo de traballo moi bo, sempre o dixen cando estaba ali, eu digo ahora que xa non estou, creo que a convivencia nos viaxes hai moitos momentos divertidos, moitos momentos donde surgen situacións moi boas, son todos moi deportistas, neste caso menos o adestrador, que non facía deportes, demais facíano todos, pero bueno, o adestrador digo por min, evidentemente. Pero quero dicir, aí surgen moitas anécdotas, moitos vaciles, creo que fai que o día a día sea un vacile mellor. guapo? Óscar, a ver, algún vacile así guapo? Bueno, non se poden contar, non se poden contar. Sí, aquí podes contar todo. Non se poden contar. Bueno. Que pasamos, as preguntas da audiencia xa? Penso que sí. Veña. Hai aquí preguntas interesantes, Collemos algunha destas, así. Sí, por exemplo, esta que me gusta de que Versete, que sempre é moi a ti, sempre pregunta moito. Sí. Consellos para os novos adestradores que se están formando. E pregunta tamén, que loucuras facías cando empezaches? Alguna loucura que digas ahora? Consellos xa diches moito. Sí, por eso, que botes a vista atrás e que digas, joder, isto que facía ahora, que non se me ocurriría. Moitas, imaginades, empecé a adestrar con 14 anos, e o que me facían facer a mí, pois o mellor sair a correr por fora do campo de fútbol 40 minutos ou 45, pois eu a rapaces de 12 tamén os quería facer sacar a correr por ali, imaginadevos. Moitas cousas. Despois hai unha anécdota que me di sempre Arbique Pitas, Xavi, que me mandou un día un acta, naquel era o árbitro, quedamos creo que 0-0 ou algo así, un partido de Benxamís, no que eu era adestrador, sempre me vacila porque de como un partido de Benxamís pode quedar 0-0. Oye, 0-0. Era fútbol 11, non había fútbol 8, era fútbol 11, pero que no meu equipo estaba Dani Rodríguez, o do Mallorca. Ostras, esa non o sabíamos. No Benjamín do Betanzos. Apuntaba maneiras. Por supuesto. E non marcou nese partido. Por eso que non. Joder. Mira, pues sempre me vacila con ese tipo de cousas, pero bueno. Depois consellos, eu solo dou non son quen a dar ningún consello, solo dou un que si lle gusta que traballe polo disfrute, o sea, é dicir, que poña toda a intención pois en ver partidos de calquer rival, incluso en bueno, pois eso, en preparar cousas, en darlle moitas voltas, bueno, pois sobre todo en ver moitos partidos, sería dedicarlle moito tempo. Eso creo que básico. Sí, para min sí. Haberá xente que digamos que é máis avispada, que con menos tempo tamén lle dá, Vale. Rodíase o bigote pola seguinte pregunta, que me parece moi boa. É boísima, verdad? G.dande.m. Dirixir un equipo ou un autobús, que prefires? É máis fácil un autobús, Sí? Sí, é moito máis fácil, hombre. Eu non me vexo, Vou ter por algún sitio que me vexo a veces que fan cada cosa con autobús. Si colle polo sitio, entra. Si non colle, non intentes. Pero é máis fácil o autobús, moito máis fácil. E ti prefires?
prefiro equipo. Mira, co equipo vou facer unha reflexión porque eu non escondo nunca, evidentemente, pois ao que me dediquei toda a vida, o que lle dou de comer a miña familia, o que sigo facendo algunha vez, e meus primos me chaman, oye, fame falta un conductor hoxe, e vou, o sea, esta semana fun a pasar. Cando estabas de adestrador de Depor, imagínate. Bueno, aí non podía ir porque non tiña todo o tempo dedicado ao Depor, non? Pero acabou a tempada e no mes de junio chamou un día meu primo, é dicir, non escondo. Cal é a túa ruta favorita? Tes algunha? Non teño unha favorita, pero non escondo que estou moi orgulloso, pero hai unha cousa vital, creo que para calquera de nós, A pasión, que a pasión é sobre todo o que un consigue dende cero. É dicir, eu me dedico a conducir autobuses porque a miña familia ten unha empresa de autobuses. Se a miña familia tuvera pois un bar, seguramente pois eu traballaría nun bar ou un restaurante daquela. Eso é algo que o que eu construya na empresa de autobuses xa ten unhas bases desde hai moitos anos e que fixeron moito mellor que eu ou que a nosa xeración, que foron meu pai e meus tíos, non? Estou moi orgulloso deso, pero o que eu fun facendo no fútbol, o pouco ou moito que faga no fútbol, o sea, todo feito desde cero, todo meu, o sea, eu era un rapaz que adestraba pois no Estradense ou no Betanzos, como neno, chegas ao primeiro equipo con moito esforzo, que a mí me parecía que tiña moito esforzo, empezas a adestrar rapaces, intentas facelo ben. Eu nunca adestrei en categorías de base máis alá de liga local, bueno, un ano en liga galega, pero nunca adestrei, nunca adestrei en División de Honor, en Liga Nacional, División de Honor sí, co Depor, sí, pero quero dicir, pero antes de chegar a terceira división, todo o que fun conseguindo sin que nadie me regalase nada, todo con moi pouco a pouco, e daquela, me genera eso unha pasión especial, un cariño especial a todo o que vou conseguindo. E repito, estou exactamente igual de orgulloso de adestrar o Deportivo como de haber xogado no Betanzos como xogador de terceira división, que non pude máis porque todo costa moito facelo, non? Sí, e daquela, para min eso é algo outro día que estuve en Ferrol, que a Federación Galega e o Comité de Adestradores, un recoñecemento como adestrador de segunda, teño de terceira, de preferente, todos con moito esforzo, daquela para min todos son igual de importantes. Sí, señor. Pregúntanos tamén Vítor Ouso, opinión do Arosa e da súa afición, porque sei que os fuches felicitar fai uns anos. Sí, o Arousa para min, cando xogaba en terceira, ir xogar a Lomba era facelo nun estadio diferente. Era o máis parecido a un estadio de fútbol que había en terceira división, lóxicamente cando estás en San Lázaro tamén, ou en Pasarón, pero fora de normalmente Pontevedra estaba máis en segunda B, ou Compos, Vila García, a Lomba e o Arousa, hai algo che fai que non é un campo calquera. Aura, chaman os chavales. Sí. Eu ali teño disfrutado moito de xogador, teño disfrutado moito de adestrador, sobre todo neses partidos Arousa Vilalbés, Arousa Fabril, o último ano con Luisito, donde un partido 0-0 ali con moito ambiente, e depois claro, todo que un equipo teña esa afición ou teña ese seguimento en terceira división, eu creo que dignifica moito a categoría e dignifica moito o equipo, e que todos deberíamos de seguir ese camiño, non? E aquela para min é especial, e agora con Gonza de adestrador, que conozco e tal, igual que o ano pasado con Michel, que tamén teño boa relación con ele, ou con Lemos depois na segunda parte da tempada, lle deseo o millor, e creo que non é a terceira que me gusta moito, non a categoría, pero creo que o Arousa pode estar máis arriba, pode ser un dos equipos galegos que sea un habitual da segunda ref, e incluso de estar cerca da primeira ref. Sí que fai anos fixen un artículo, hai anos, ese tempo que estuve sin adestrar, escribía para unha página web que era A Xogada, non sei se unha página web que había, facía un artículo semanal, e un fixen da Lomba, non? Porque me parecía que tiña unha aura especial, non? Sí, señor. Quero facer un inciso aquí, quero retomar etapa Vilalbés, solo para mencionarlo, que se non enredamos moitísimo,
Pregunta un tal Francisco Ruiz Rey que hai de certo en que o mellor presidente que tiveches foi Paco Ruiz. Asinado Paco Ruiz. Fai a mesma, outro día fixe a mesma pregunta. Sí. Simón. Bueno, sí ou non? Sí. Xa falamos moito de Paco. E despois temos unha anécdota que nos conta Simón Lamas que di: o primeiro adestramento dele en Vilalba, na Madalena, con pouca luz, Sí. ao rematar confundiu un cubo de pintura cun balón e, como lle digo sempre, nese momento preocupámonos un pouco. Porque pensaron que che pasaba. Certo que na Madalena, no campo de fútbol da Madalena, ao redor do campo había uns cubos de pintura a modo de papelera. Eu estaba, tiña gafas, Sí. e entrenaba sin gafas e tamén sin lentillas. Uf, é un problema, Bueno, nese momento non me parecía un problema porque aínda non tiña moita, bueno, pero estaba anoitecendo e entonces marchan os xogadores e digo, oye, Simón, bota aquel balón. E digo, Que bueno. que balón? Aquel que está aí. E digo, ai, me cago en Dios, que fichamos un entrenador que non sabe distinguir un balón dun cubo de pintura. Claro, claro. Era blanco e para mí era un balón. E aí empezou Gil Sanz a poñer lentillas para os entrenamentos. Sí, aí dixen, hai que poñer lentillas, hai que poñer solución a isto. Curros 16, a pregunta. Curros 16, que nos pregunta que xogador do Celta Fortuna cree que pode chegar ao primeiro equipo. Así a bote pronto. Así Ui, que che guste. do Celta Fortuna creo que sí, Ángel Marcos, Hugo González, bueno, creo que son dos que, sobre todo en ataque, son futbolistas moi diferenciais, moi novos ademais. Cando un xogador chega tan novo a esas categorías, bueno, pues eu creo que é importante. Importante. Óscar tamén, decir, Óscar Marcos. Sí, Óscar Marcos, sí. Sí, señor. Pois, penso que ata aquí esta parte do podcast imos pasar a un formato un pouco máis dinámico, máis de risas, porque vai entrar Eros López e traemos O Furancho Furiño. Hola, Eros. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí, con Óscar Gil Sanz. Que nos traes preparado hoxe? Pois bueno, como sempre unhas preguntiñas é un xogo que a ver que lle parece a Óscar. Ollo porque é dos xogos que eu creo que poden ser máis divertidos de todos. Confío en ti a morte. Outro día non sei se confiar eu, pero bueno. No, vai estar moi ben. Pero bueno, primeiro vamos cunhas preguntiñas así rápidas. E a primeira é con que xogador dos que tiveches unha relación máis especial, por así decirlo. Varios, mira, sí, diría, bueno, primeiro Dani Rodríguez, tengo unha relación porque entrei de moi novo, sempre, bueno, ainda agora teño unha relación pues con Non imos abrir ese melón. No, pero que decir, pero sí, Podemos falar da Rosat, cada verano cando ven e tal, bueno. Incluso por WhatsApp pouco, pero falamos unha vez, pero que decir, teño unha relación con el boa porque entrei de moi novo. Fichar polo Depor, aí se seguirás No Betanzos tuve unha relación especial con Poncela. Conocéis a Poncela é un central que tuvo Betanzos, que coincidiu comigo de xogador, pero non era especialmente amigo, pero era o capitán daquele equipo que dixen que ascendimos, e cando eu dimito por os problemas co presidente, el decide marchar do equipo. Ostras. Porque consideraba unha injusticia. Eu intentei convencelo, lle dixen Poncela que eu deixo de adestrar 3 anos puxe adestro, pero o xogador non, deixou de xogar para sempre. Non xogou máis o fútbol. Non xogou máis. Madre mía. Honor a Poncela. Claro, no Villalbés quizá creo que unha relación pues, con Pablo Vivero, creo que foi unha peza fundamental en todo o que pasou neses 4 anos. Gústame que vas dicindo equipo por equipo. Sí, chegamos á etapa Depor. Na etapa Depor, pues, bueno, pues creo que os rapaces son diferentes no sentido de que son relacións máis efímeras, máis intensas por momentos, pero un pouco máis efímeras. Si é certo que teño unha relación con Jeremai moi especial, sin ser un adestrador de estar encima dos xogadores cando non os teño, é dicir, non suelo mandar un WhatsApp a casi ningún, non suelo ter unha relación especial fora do campo con prácticamente ningún, pero sí creo que hai xogadores que merecen moito a pena seguir, bueno, por aí na etapa de Depor me quedo con Jeremai por ese punto de especial que ten a súa historia, sí. E todo o que vivimos. Eu lle ofrecín
casi facer algo para irse do club. Na etapa de juvenil estaba un momento especial, había xente que quería que salise do club, bueno, eu puxeme nunha situación de ou rompemos pa diante ou rompemos pa atrás. E naquela, bueno, pues creo que respondeu e a temporada foi boa en esa moi comentada fase de campeóns na que non xogou nada. E algún me dirá, pues había que quitarche o carné de entrenador por non poñer a Jeremai nin contra Madrid nin contra o Barcelona, incluso nin poñelo durante o partido. É certo que tanto contra o Madrid contra o Barcelona os extremos estaban defendendo todo o tempo. Naquela non vin ese momento, ese momento, polo que puide parecer, bueno, dito por él e comentado moitas veces, a él afianzou ese respeto, digamos, hacia min, e creo que a partir de aí creo que tuvo unha relación moi boa. Sí, señor. Un hobby. Fútbol. Para min o hobby fútbol. Ver fútbol como hobby é unha das cousas que máis valoro ahora mismo. Ir ver un partido do Betanzos, por exemplo, como hobby, e ahora empeza a valorarlo a miña muller tamén, non? Cando estábamos no Deportivo, cando estábamos no Deportivo iba a ver o partido do juvenil, dicía, no, dicía, ahora voy, porque cando xogas ti o teu equipo sufro, pois agora vou para non sufrir. Sí, señor. É un hobby. Para min ver fútbol é hobby. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches? Pero, ollo, non ten por que ser por a alegría dunha victoria ou tal, senón por cousas que pasaran. Bueno, creo bueno, cando estás en regional hai moitas anécdotas, non? Moitas anécdotas de chegar tarde cando estaba no Betanzos, moitas de ir eu como conductor de autobús. Ostras, levando tío. Conductor de autobús como xogador algunha vez, poucas como xogador, porque como xogador ten máis riesgo, non? Que te pase algo e depois non podías ter o autobús. Como adestrador no Betanzos moitas, porque bueno, levaban a empresa de Gilsán, e eu a veces baixaba o partido, miraba a porta, se quedaba mirando como que, hostia. Tiene que flipar a peña. Claro, ao final a mellor se conocía ou algo e dicía, hostia, claro, tamén somos vos que pues ganamos co chofer de entrenador, non? Ese tipo de cousas de anécdotas. E pois recordo unha viaxe co Depor Xuvenil a Vigo, cando se estrenou a Fouteza. Sí. E a viaxe era un pouco caótica, porque tiñamos que ir cambiarnos a Balaídos porque non había estadio, non había vestuarios en a Fouteza, e daquela fomos para lá empezamos unha discusión no bus de política entre o staff que dicía, pues estamos nunha discusión de política importante entre o delegado, o preparador físico, o segundo entrenador, o sea, bueno, non se meteu aí ningún futbolista. No, solo staff. Ali íbamos diante, ali dixo, pero hostia, estamos aquí discutindo. E dixemos, sí, pues ganamos un 2, e va a volta, e dixemos, bueno, a partir de ahora hai que discutir todos os partidos. Hai que sacar de política. Sí, señor. A que 3 xogadores levarías a gastos pagos a Punta Cana? Dos que tiveches? A Jeremai, que se desafogue ali un pouco. Hai que... No, pois levaría seguramente pois a, bueno, pois estos que vos comentei, non? Claro. A Poncela, a Paulo Vivero, e a Jeremai seguramente, non? Oye, Jeremai por aí polo medio. Sí, aí igual aí cambiaba a Jeremai para outro que me falara de fútbol, non? Regatearía a Jeremai a Poncela? Sin duda. Pero un viaxe levaba o mellor tamén, non? No, Poncela era un xogador era listo, non era un xogador duro a nivel, era un central, el era un medio centro que se foi adaptando a central, que físicamente lle costaba porque bueno, o seu corpo non lle permitía ser moi físico, pero era moi listo, tiña moita calidad para salida de balón, é dicir, non é o que era un non era un central dos de antes. No, Señor central. Era un central moderno. Cal é o teu guilty pleasure? O sea, esa cousa que sei que lle encanta a cabo esta pregunta. Esa cousa que ao mellor a xente pensa que non che gusta, pero que no fondo encántache. Algún hobby que a tua muller? No, baile ou algo que así. no. Que pensa que non me gusta a min. Que a xente pensa ao mellor que non che pega. Isto a Óscar non lle gusta, en cambio lle encanta. Algo que non che pegue moito. Pois non a ser, pero non sei, posiblemente ver unha serie que nos encanta a miña filla e a min xuntos. Cale? Imos flipar, Non é moi clásica, non vou defraudar. coñecemos, seguro. Cuéntame.
Bueno, mola. Está ben, mola, Eu nunca mola. vin, tío. Joder, como nunca viches cuento. No. Pois hai dúas series que na miña casa son, bueno, non sei Innegociable. si se pode falar aquí de series ou Sí, sí. non sei Sí, que, por suposto. pero eu non son moi cinéfilo, non son, teño que ver, son máis lector que cinéfilo. Pero as series, que tampouco son de series, non me gustan, creo que unhas moi boas, pero na miña casa se viron, creo que Cuéntame, unha serie para min espectacular en canto a que todo o mundo debería de ver como nos mostra esa etapa ou eses anos de principios dos 70, esa transición para que todo o mundo sepa o que nos costou chegar pois a democracia, o que costou superar tema do machismo, o tema, bueno, moitísimas cousas que esa serie nos traslada hoxe en día. E esa serie fíxose, creo que se empezou a facer no ano 2001, 2002, non? Daquela, Sí. Depois hai outra Sí. que é Verano Azul, Ostra, Verano Azul. Mítica. que non sei, son poucos capítulos, 8, 9 capítulos non son, pero en 8 capítulos fala, gravada no ano 79 ou 80, de cuidar o medio ambiente, fala do feminismo, fala dos embarazos en mulleres sin parexa, fala de moitas cousas. Eu non me daba conta cando vía de pequeno, Claro, eu tampouco, Eu e tampouco. vin conta hora vendo cos meus fillos. E daquela hora, Verano Azul ahora hai tempo que non, bueno, vímolo aí anos, pero Cuéntame, seguímolo vendo porque creo que ten uns valores, mostra uns valores, bueno, social e políticos, independentemente de que cada un pense dunha maneira ou doutra, pero sí que bueno, pues que vemos continuamente, a mí me relaxa moito tirarme no sofá con meus fillos. Meu fillo ahora pues, pasa un pouco xa da serie, pero miña filla sigue querendo a ver. Vemos, pues ayer estábamos vendo pues o momento no que anuncian a morte de Franco, todo o de medo, Chanquete, todo o medo que a xente ten, como trasladan o medo que ten a xente, como a xente maior ten medo a que volva a guerra civil, que decir, é algo que parece que foi para vos que sodes novos, parece que foi hai moitísimos anos, pero hai 50 anos Bueno, por sorte agora ten un final, que xa acabou, senón Carlitos hasta que fora abuelo non, Eso é certo. non acababa a serie. Pero mostra moitos problemas, sociales, problemas de drogas, decir, para min, xa sei que non son moi original ca series, pero me parece A verdade é que toda a razón. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? O máis extraño. Bueno, pois o máis extraño foi que chegamos a xogar, bueno, non sei se foi o máis extraño, non, pero chegamos a xogar contra o Pulpileño a fase, bueno, a eliminatoria do playoff de ascenso, e non nos valía nin a camiseta, nin a primeira equipación, nin a segunda equipación. Non. Isto soname de algo de que me comentaron algo. Bueno, ali, pues, Paco Ruiz sale outra vez, pues... Seu nome. Sí, un tío precavido, levara unha roupa que non era, o sea, a primeira equipación, bueno, a primeira equipación sabedes como é, que é un verde e vermella, a segunda era negra, o Pulpileño xogaba de negro e roxo, negro e vermello. Daquela non valía nin unha nin outra, e o presidente levou unha que as camisetas estaban rotas, estaba os cuellos sueltos, algún que era unha verde dun 75 aniversario do club, unha cousa así, ou 50 aniversario do club, e xogamos con esas camisetas. E a liga esa discusión antes, eu lle decía, non discutes que vamos a salir perdendo, estaba discutindo co árbitro por as camisetas, por non sei que tal, vamos a salir xa perdendo partido. Presidente como dos 90, Paco Ruiz. Sí, total. Espectáculo puro. Cal foi a situación máis divertida que viviches en Abegondo? Bueno, máis divertida que, bueno, ahora é divertido, pero que quizá o día que ganamos a Liga de Xuvenís, depois de 10 anos sin gañala, paseime en vez de celebrala media hora falando co doctor e co director de cantina naquel momento, con Fran, que casi me botan do club porque puxen a xogar un xogador que tuvera COVID,
xogou 55 minutos e me decían que non podía xogar porque tuvera COVID, agora xa non tiña, pero que non estaba en condicións de xogar. Bueno, avisei de que Quen era o xogador? Guille Bueno. Bo xogador, xogou Guille Bueno 55-60 minutos e cando todos celebraban eu estaba con teléfono co doctor e con Fran que me querían botar dali porque puxera en riesgo a saúde do xogador. Con que técnico rival de segunda puideches falar máis no postpartido? Desde ao acabar aí os encontros. Sí, pois mira, falei moito con Oltra, Outro mítico. o día que xogamos en Elda. Falei moito con Paco López. Con Paco López falei porque Paco López estaba no Cádiz o ano pasado, o día ese do hat-trick que falaba desde Lucas. E Paco López tiña unha anécdota porque cando xogamos co Villalbés contra o Levante B, o entrenador do Levante B durante a temporada era Paco López. O que pasa é que Paco López o subiran ao primeiro equipo a mitad de tempada. E aquel ele estaba no partido. Eu estaba tomando café, eu tiña a costumbre de tomar café sempre mentre o equipo quenta, tomar café ben na cantina do estadio ou donde Cantina de Riazor, Na cantina de Riazor. Bueno, na cantina de Riazor aí me teñen que traer un café porque non me deixaban subir arriba. Pero daquela recordei que nese momento de presentar a Paco López cando estaba ali, mira, son contrato do Villalbés, non sei que, bueno, presentara con ele, daquela falei con ele, falei moito tempo ali con el, e con algún máis, creo que con Javi Calleja falei, porque coincidira con el sendo xogadores os dous nun playoff de ascenso de segunda a segunda B co Betanzos e el no Madrid C. No ano 98. Joder. Estaba Javi O mundo do Calleja fútbol é un pano nese tremendo. equipo, e pois seguro que con algún máis pero no postpartido con Eder Sarabia non falei porque estaban celebrando o ascenso, non podía falar. Con Alessio Lichi falei moito o día do Mirandés tamén. Sonou como sustituto de Gil Sanz. Sí, xa sonaba nese momento, pero bueno, falamos ali bastante. Bueno, con moitos, a verdad que con Garitano, que ahora acaban de votar Sporting, falamos. Bueno, porque creo que os adestradores, independientemente, unha vez que estamos aí abaixo, entendémonos moito, non? No que pasa, nas dificultades que teñen os equipos, nas dificultades. Outro día cando fun a Ferrol a recoller esa a recoller, bueno, esa que me entregaron na Comité Galego de Adestradores, estaban Fabri, bueno, sí, estaba Sergio, que tamén falei con el, con Sergio, con que me felicitaron. Pois, bueno, teño unha anécdota tamén de felicitación con un adestrador que vos podo contar. Conta. Pero me encontrei Fabri González e Castro Santos, que estaban ali os dous. Castro Santos ven falar comigo, dixo unha boa porque o toro non era fácil de torear, tal. Vai dicir, unha vez que estás aí, os adestradores saben a dificultade, saben esa empatía, efectivamente, da presión que pode ser, pois agora, pois adestrar o Depor ou o Sporting, bueno, nesas situacións, neses momentos, ¿no? Daquela hai unha empatía importante que me sentí bastante recoñecido, non, en todas estas xornadas en segunda, non? Aí que decía dunha felicitación é que acabando a tempada me chega un WhatsApp, bueno, dun amigo, bueno, non podo considerar amigo, pero si dun coñecido que teño certa amistad con él, un adestrador importante que me pon, si tienes un minuto me gustaría felicitarte por tu trayectoria. Cando leín o nombre era Unai Emery, digo, hostia. Que diso? Digo, si me tens que fritar por a trayectoria da que leo a ti, digo que Pues sí, porque coincidimos no curso de adestradores, él estaba xogando no Rozo de Ferrol, él viña de Ferrol hasta Betanzos, en Betanzos íbamos no meu coche ou no del a Santiago, que facíamos o curso aquí, e tuvemos relación, incluso eu fun a Almería a velo, estuve con él no hotel. E con Negredo estiveches? No. Andaba por aí. E cando veu o día do que descendo Depor contra o Valencia, que leo adestrador do Valencia, é verdad, pois tamén pois eu estaba na zona mixta por outras cousas, vir ao partido con un pase de zona mixta e tal, estuve falando con el, decir, teño unha boa relación con el, eu digo, non son unha persona que escribindo ese tipo de xente pero si me escribiu e dixo, joder, felicita pola miña trayectoria daquela que teño que facer. Wow. Oli Walkins,
Ollo, ao mellor te chama aí pa ser asistente, analista No, ou... pero que va que vel. Bueno, pois temos a parte, bueno, al final tes amigos comunes, non vas contando amigos comuns e tal, e vas, pero sí. Imos co O xogo, xogo. sí. O xogo chamase o coche de liña. Moi ben Claro. utilizado. Ben utilizado, sí, Aí está. Que recordo porque sempre meu pai refire ao autobús como coche de línea. Que era o coche de línea. Claro. Efectivamente. Pois hoxe tócache, chamas así porque che toca ser rápido. Tes que definir a unha serie de xogadores coa primeira palabra que se che ocurra. Eso sí, non pode ser futbolísticamente. Se hai anécdotas de por medio na palabra, hai que contalas. Vale? E comezo con un que tiveches moito tempo que é Villares. Superación. Gústame. Gústame. A ver. Yago Parga. Inteligencia. Maque. Compromiso. Vérez. Diría superación tamén, pero digo voluntad. Kevin Sánchez. Determinación. Boedo. Talento. Eso é moi futbolístico, Talento fora do campo, refiriste? Bueno, tamén, a mí tamén, non sei. Tamén. Boe ten en todos os Tanto non lados. sei. É un genio. O 10. Pablo Trigo. Insistencia. Jairo Noriaga. Futbolista. Lucas Pérez. Como se la tengo, pero decir fuera de serie, pero Sí, bueno, vale. Icono, sí. Crack. no, Diferente. Con mucho gusto. tocado con la varita, es decir, Tocado con Elegido. la superior, Venga, Jeremai. outro. magia, Mella. velocidad, E Barcia. elegancia, Sí. É un tipo moi elegante. Gústame. Barcia. Pero ao sí, final ben tirados. foi moi muy futbolística, claro, que Da, voy a decir de Barcia despistado, podía decir. Pois mira, gústame. No, en sentido despistado, en sentido así que Sí. Imaginamos. Bueno, pasamos ás clásicas xa para ir pechando que este podcast, Alargouse, pero bueno. sí, espectacular. Porque normal, porque... Como vas, Óscar? Como vai a voz? Ben, eu teño- Vale. Pois imos ás clásicas, non sei se no atrevías de ser periodista ou algo así. Ai, Pode pois, ser, que non te chamen da tele ou así para comentar partidos, Non sei se fixeron xa. No. Bueno, non tardarán. Preguntas clásicas, non sei se as biches algunha vez. Nos facémolas, lanzámolas e así o que che veña un pouco a mente, pois xa nos dis. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, habitación pechada e sen armas, Óscar? Poucos. Ti és un home aguerrido, capaz de matar calquera animal. Axilidade. Teño que ir escapando e escondéndome. O máximo. Bueno, diría un cancillo pequeno. Todos din o can pequeno. Sí. macho. Nadie se atreve a máis. O ano pasado a Hai xente potencial. andaba máis quente. Bueno, sí, que entre Balotelli máis, incluso. dixo un boi. Algún tipo de can en concreto? Igual está ali. Non son moi de can tampouco. Un caniche. Sí, aí, bueno, podría ser. Vale. E hai algún equipo polo que nunca ficharías? Supoño que todos nos van o mesmo á cabeza. Sí. Sería moi osado se dixera o que se va por cabeza pois o Celta, Órdenes. por exemplo, non? Pero non diría, creo que independentemente de que ficharas uno nun equipo, me merece tanto respeto calquer equipo como para decir, non ficharía nese equipo. No, eu creo que non ten moito sentido que eu pense en adestrar, nin creo que adestrar o Celta por razóns obvias, igual que Claudio Giralde non adestraría o Deportivo, supoño, por razóns obvias, pero creo que non debemos de sernos dende os profesionais os que digamos, nin de coña adestraría ese equipo. Creo que me merece moito respeto calquer equipo, incluso o Celta tamén. E o rival do Betanzos, quen é? Quen dirías que é? Cando eu era Osada. E fuches o rival, o Sporting Fun o rival do Osada. Entón sabemos que pedía Gil Sanz se chega a oferta do Celta. E a nova pregunta é: que sería se non foses adestrador nin empresa de autobuses condutor de autobuses? Bueno, xa
Fíoche fácil, periodista, por exemplo. Perfecto. Non descartes que te contratemos, Bueno. Enviado especial. Bueno, pois ata aquí, non? Eu penso que antes de acabar imos che dar un regalo dos nosos patrocinadores de Mans do Mar. Bueno, ábreo ti, toma, para ti, para que tomes o café, que sabemos que che gusta. Antes dos partidos. Café con lacao, que se... Sempre quixen que me regalaran unha taza. Pois é unha das máis bonitas que vas a ver xamais. Sempre quixen que me regalaran Aí a unha tes, taza. pa ti. O sea, pois escoito moito radio, cando iba no autobús, que estaba moito radio, sempre a cada un que chamaba regalaba unha taza, e joder, Pois aí tes a taza. moitas gracias. Soño cumprido. Esperemos que pasar. Cando que te vemos de novo nos banquillos, Óscar? Bueno, pois como digo, cando parece que está moi a frase feita xa, non? Cando chegue un proxecto importante, que un lle encha, que tal, pois sí, evidentemente, non? Cando alguén chame, digas ti, bueno, pois este é o sitio, independentemente da categoría, independentemente do lugar, que alguén que che diga, pois bueno, pues Fora de Galicia animaste tamén? Sí, evidentemente, creo que hai que pues, aproveitar os momentos que temos como profesionais, e se chega unha boa oferta de fora de Galicia, pois evidentemente tratar de aceptala se crees que é correcta. Evidentemente pesará sempre moito máis pois as opcións de cerca da casa que de lonxe pola miña situación familiar, pero bueno, se hai que salir, pois haberá que salir, non hai ningún problema, e ahora mismo sí estou disposto a salir. E si evidentemente o club acepta levar autobuses Gil Sanz xa No, directamente. No, a verdad que no, sempre cando bueno, pues moi cando adestro en terceira e adestro vou de xogador Osada ou vou de entrenador o Racing Vilalbés, sempre hai cousas que digo, hostia, a ver este ahora si quere meter aí a súa empresa, que aparte agora era un comercial da miña empresa, no, para nada, ni siquiera incluso no pues oye, pues pasar presupuesto canto, no, nunca me gustou mezclar. Non che pega aparte, se te votan despois, que te No, salir. pero claro, pero aparte que nunca me gustou mezclar, incluso cando a nosa empresa sempre viaxou co Betanzos. Cando eu xogaba, había un adestrador que me chamaba Gil Sanz, non me gustaba, prefería Óscar, porque quería separar as dúas cousas, non para. Sí, porque non me decía, hostia, decir que parece que está todo relacionado e tal, pois prefería separar sempre unha cousa da outra. Sí, señor. Pois ata aquí, Óscar, espero que estiveras cómodo, que pasaras ben. Nos foi un placer escoitarte, terte aquí, a verdad, un luxo. Maravilloso. Espectacular. E nada, moita sorte no que veña no futuro. Bueno, pois moitas gracias e, por suposto, moita sorte tamén para vos, que xa vexo que está destendo. Home, terte aquí, Óscar. Non por terme aquí, sino por la cantidad de xente que vos escoita, que a veces dades máis presentes daquela. Bueno, pois noraboa tamén a vos. Moitas gracias por, bueno, estuve moi cómodo, moi gusto aquí con todos vos. Moi ben. Moitas gracias, Óscar. Pois aos furiños tamén lles damos as grazas por estar aí, como sempre, que se suscriban, que poñan comentarios positivos a favor de Gil Sanz e si os merezo, si non. Ou dando caña. E nada máis, vémonos no próxima semana, no próximo NVF Podcast, onde seguiremos falando do fútbol que máis nos gusta.